Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos, benvidas de novo ao Baleiro Perfecto, a volta, a verdadeira volta, aínda que en realidade para nós, como vivimos neste espazo singular, realmente nunca nos fomos. Isto non se sabe nin cando está grabado, nin cando se gravará, nin cando volveremos. É algo complicado. Xa sabedes que nós vivimos no Baleiro Perfecto as 24 horas do día, ou polo menos así o indica o grupo de WhatsApp que temos, que é tamén un mundo digital no que o tempo perdura de xeito infinito. E nada, volvemos, segunda tempada. Superamos a primeira, eu creo que obtivemos un progresa adecuadamente, non? Da bella garda. Non sei se Pablo Pesado disto controla, eu creo que a él se lle daban as notas numéricas, unha carallada deste estilo. Logo non, pasei polo pear. Non, ben, progresa adecuadamente, entón. Progresas adecuadamente. Entón eu creo que fora diso, creo que xa nos coñecemos todos. Aquí xa vos avisamos, o Baleiro Perfecto non tivo ningunha baixa. Tampouco digo ninguna incorporación, e creo que mellor, porque senón isto xa sería programas de 10 horas, entón creo que estamos aí no bo camiño. Empezamos a tempada, como non podía ser de outro xeito, falando de Harry Potter, pero desta vez falando só de Harry Potter, e ademais coa promesa interna, isto é unha promesa que fixemos, de que non volveremos falar de Harry Potter no que resta de tempada. Sabemos que unha promesa absolutamente lamentable, porque non se vai cumprir, probablemente no seguinte episodio xa se rota, pero a intención que saibades que era esta. Isto foi unha negociación intensísima e que ahora veremos, veremos no tempo se é posible facelo. Presentación, por suposto, do equipo, da equipa. Empezamos, como non podía ser de outro xeito, coa nosa rapaza de la Lalín favorita, por non decir, e sinceramente por a miña parte, a única que coñezo. Alba Rozas, compañeira. Que tal? Como andamos? A ver se cumplimos o noso xuramento de sangue e non volvemos falar de Harry Potter. Que tal estás, Alba? Como levas o verán? Con calma, intentando levalo con calma. E con moitas lecturas pendentes, a verdade. Iso é bonito, non? O de coller lectura, como que temos todos unha pila, non? De libros sempre, e o verán como que sempre que acabamos o traballo podemos afondar, non? A facer mergullo nesas historias que tiñamos. Moi ben, moi ben. Sí, collendo material, non? Notas novas para os seguintes baleiros. Sí, para máis podcast. Xa sabía eu. Temos tamén, que xa falou, esta vez voulle dar paso a él, o Mr. Pablo Pesado. Que tal, como estades? Eu por fin de volta en Galiza, tras anos barcelonís. O fillo pródigo, non? Volvín por fin. Tamén con unha pila de libros enormes, entre os que por sorte non hai nada de Harry Potter. Espero non ter que pasar nunca máis por aquí e que a promesa se manteña. Tío Pablo, recibiches, non sei, algunha felicitación do presidente ao volver ou algo, non sei, algunha carta na casa ou... Aparte do carné xove, recibiches algo de Feijóo por esta volta? Non sei, fala máis veces, pero non miro que me di. Entón non sei, igual, sí, díxome algo, pero non... Xa. Isto de que Pablo non mira o que se lle manda, estou 100% seguro, ¿no? De que só me fastidiaría, ¿no? Eu sempre comparo a falar con Pablo por WhatsApp cun xénero epistolar moderno, porque ti lle mandas un WhatsApp e poden pasar horas, mesmo un día, 2. E a min conste que non me preocupa, e pareceme incluso perfecto, o sea, pareceme o mellor que se pode facer con WhatsApp, pero sempre teño esa dúbida de saber cando volverá Pablo a conectarse ou cando me lerá, é precioso, eu teño certo... Hai que cultivar ese misterio, claro, é a seducción da amizade, senón, para que? Sí. Estar pendente todo día non pode ser, así non se fan amigos.
Non, eso é certo, é certo. Hai que como dar gana, non? De termos, non? Entre nós. Temos tamén, por suposto, un dos bosses, non? De A que cheira papá, un dos final bosses, ao Guillermo Rodicio, como non. Que tal, Charlie, que tal? Alojo Mora ou algo así, non sei. Algo Alojo Harry Mora, Potter. Cruciatus, non? Ou algo así. Cruciatus. Contigo pechei xa o círculo. En plan, eu xa coñezo a todos os membros do Valeiro Perfecto. O sea, ellos puxen cara e cervezas, non? Que sempre é algo bonito. Está case completo, case completamos o Os ritual. grados, Creo que só non? hai unha combinación que falta. Non sei. Que a de Pablo con Sí, Darío. Pablo, ¿no? que íbamos ir un concerto xuntos, de feito. Pois a ver que pasa nese intre. A ver que pasa nese intre. Non sei se vai pasar algo importante no universo, pero creo que sí. Eu creo que sí. Teño fe en que ocurra algo. Algo de ritualístico, sí. Sí. Entón, que tamén estábamos aí, mencionábamos a Darío, por suposto, Darío MJ, Darío NJ, témolo por aquí presente, nos nosos corazóns e nas nosas orellas, compañeiro. Que tal, Charlie? Boas tardes a todos. Aguantando o tirón aí, non? Do verán. Un placer estar de volta. Efectivamente. Se queda, non? Teño que sacar unha foto contigo así con dos dedos diante, non? De Darío, se queda, non? De tal. Sí. Pois, bueno, que saibades que neste presente no que nos adapamos nós xa gañou Italia o Mundial. Se iso vos dá algunha pista de cando se está a gravar isto, pois aí queda, pero xa o grabou. Mundial non Joder, queda, o Mundial, cuidado que estou aquí. O Mundial foi en 2006, pero bueno. Eu estaba tomándome en serio como unha pista, como unha pista moi crítica. Bueno dixer aquí. Isto non é un erro. Non é un erro, isto é así. Gañou Italia o Mundial. Moi eurocentrista, moi eurocentrista. Pode ser, pero que carallo. Se vivo aquí, que vou saber? Que vou saber eu? Bueno, é Forza Italia aquí, Exacto. Pois nada, xa sabedes de que vai isto. Vou poñer unha cita. Neste caso temos bastante material, así que, veña, abrimos orellas, escoitamos aquí a escena concreta desta película, que evidentemente é unha das de Harry Potter, como sabedes, pero se queredes xogar un pouco, non vou dicir de cal, e así identificades vos ou intentades saber, falo como vos dos ouvintes, quero decir, aquí os meus compañeros non o poden escoitar en directo. Así que nada, veña, dentro cita. Benvidos, meus fillos. Nesta aula exploraré de la nobre arte da adiviñación. Nesta aula descubriredes e posuíde o don da evidencia. Hola, son a profesora Trelawney. Xuntos proxectarémonos cara ao interior do futuro. Este curso concentrarémonos na taseomancia, que é a arte de ler nos pousos do té. Por favor, colled a cun cada persoa que teñades ao voso carón. Que vedes? A verdade xace enterrada como unha frase nas páxinas dun libro á espera de que a lean. Escoitada escena, non hai mellor introducción, creo que para empezar as cousas que contar as nosas propias historias. En este caso, isto sí que non se perdeu, por vez primeira, non? Pero máis que por vez primeira, no noso caso creo que pode ser un pouco variado neste Harry Potter, a ver un pouco máis a man, e cada quen conto que queira sobre a súa experiencia con Harry Potter, el niño que vivió, non? A nosa traducción mítica castelá, porque eu, polo menos, eu lín só a Harry Potter en castelá. Sei que hai traducción galega, pero xa me pillou posteriormente, eu recoñezo que non tive acceso a ela, máis aló das bibliotecas e tal. Xa como for, empezamos, por suposto, e que é así, home, é así, o que queres que diga. Eu son fillo do Estado españolista. E das librarías. Compañeira Alba Rozas, quere vostede comezar a contarnos a súa experiencia persoal con este mago e con J.K. Rowling? A ver, pois eu recordo que non tiña un especial interese por ler Harry Potter, pero sí que foi un dos libros cos que me iniciei a lectura e a lectura de fantasía. Creo que o primeiro foi The Northern Lights de Philip Pullman, Luces del Norte, que tamén o lín en castelán. Hai unha traducción ao galego que é Aurora Boreal, que é o que realmente significa The Northern Lights. Pero despois miña tía regaloumo, recordo que mo regalara por Nadal Harry Potter, que eu empezara e que ademais era moi noviña, creo que ia nos primeiros cursos da ESO cando empezara a lelo. E a verdade é que sí que me interesou nese momento e sí que o lín de corrido. A parte non era unha lectora
naquela época non lía moitísimo. Con eses libros sí que empecé a ler, sí que me empecé a dar conta de que me gustaba a fantasía e de que me aburrían os outros libros, e aí sí que empecé a ser lectora asidua. Esa é Que ben. a marca da vergonza, non? Bueno, home, Pero eu creo que non é marca ningunha, home, muller. Quero dicir, logo falaremos disto, creo, do que ti estás mesmo do que ti estás comentando, creo que logo falaremos un pouquiño de todo isto, non? De Harry Potter a nivel, bueno, introductorio, non? Ou ferramenta introductoria. Guillermo Rodicio, compañeiro, o sea, teu é o micro. A ver, a miña primeira experiencia o sea, eu souben antes de Hogwarts que de Harry Potter, porque no 2000, no 98, unha cousa así, a mí mandaronme carta de Hogwarts. O sea, daquela vivía no barco e bueno, non sei, o sea, eu sei que teño unha tía que é bruxa e tal, e debía ter contactos con Hogwarts ou algo así, e eu daquelas iba a un colexio de monxas e me intentaron cooptar, vaya. E me mandaron a Coruxa a casa, pero daquela vivía con nos un primo no barco, vivía con nos na casa e estaba estudando oposicións e se pasaba moitas horas estudando. E cando chegou a Coruxa, empezou a facer ruido na fiestra e veu varios días seguidos, non lle abríamos, tal, e empezou a agobiarlle moito o ruido que facía a Coruxa e colleu unha escopeta e matouna. E nunca cheguei a ler a carta, nunca souben que me intentaran cooptar de Hogwarts. Despois, co tempo, tivemos outras relacións con Dumbledore e tal, pero nunca poiden ir a Hogwarts porque meu primo matou a Coruxa. Por Dios. O sea, que quedaches en... eras un mago potencial para... Probablemente non tería ido, porque daquela me gustaba xogar o fútbol e sei que ali non iba e tal, pero... Claro, normal, eu entendo perfectamente esa posición. Non eras de Quidditch, non? Nada, que va. Entendo. Pablo Pesado, compañeiro, ti que? Eu, así pensando, diría que a miña experiencia é a contraria que Alba, no sentido de que ela falaba dunha marca da vergoña e eu era todo o contrario, era o rapaz que tentaba crear nos demais esa marca da vergoña, non? Porque o meu primeiro recordo con Harry Potter é odiar Harry Potter. O sea, unha cousa como que me ven de moi lonxe, porque eu comezara a ler un pouquiño antes que os outros rapaces da miña clase. Entón, prácticamente cando eles comezaron a ler como afición, foi con Harry Potter, non? Entón, a min foderme un montón, porque eu consideraba que iso de ler unha cousa que me facía especial a min, en que toda a xente sumaba o carro, estaba aí de chat dicindo, sodes uns putos normais, que facedes lendo isto? Era un neno insoportable, evidentemente, non? Pero nunca lle quixen nada ben a Harry Potter. E mira que o lín, fondo lendo, tal, lembro que entrei, pero xa varios anos despois, cando me pasou así a teima, polo segundo libro, o da Cámara dos Segredos, e gustárame. Penso que foi o único que me gustou de maneira non irónica, digamos, pero gustárame. E nada, pouco máis. Cousas malas, en xeral. Eu non quero faltarte o respeto, pero tiñas pinta de ser un repelente de neno, tío, que non... Pesadísimo. Para que negalo? Eu tamén, non te preocupes. Se pasa un recopilatorio de todas as historias de primeira vez de Pablo, dá unha idea de un rapaz, por Dios, que flipas. Agora entendes o apelido, non? Pablo Heavy, tío. Heavy Pablo. Gústame. Darío, e ti que? Como foi a túa experiencia con de Harry Potter? Pois mira, é moi curioso porque a miña experiencia foi cando máis ou menos saiu o primeiro libro e o segundo, non? Eu sei que a miña nai mercoume co que é o libro o segundo libro. Claro, eu lino pensando que era o primeiro. Entón, había como cousas que non me cadraban moito porque o libro daba por feito cousas que sucederon no pasado. E xo, joder, pois igual aquí hai algo que eu non estou collendo ou algo que explícase noutro sitio, máis adiante e tal, pero resulta que nunca se chegou a explicar. Entón, decateime tempo despois de que existía un libro antes que este e comecei a lelo e nada, basicamente pois foi o que fixen. E a partir de aí pois comecei a ler ata o cuarto, creo que foi, o de El Cáliz de Fuego, e despois diso pois creo que pasaron como 5 anos ou 6 anos ata que me lín os seguintes. Porque non foi unha historia que, sabes, que despois un pouco a partir do cuarto xa non lín moito máis.
Pois eu fun con... Bueno, a Harry Potter a primeira vez que o lín, non sei, era un rapaz. Sei que tal, meu pai era do círculo de lectores, toda esta movida. Eu tiña un par de edicións decentes. Sei que os 2 primeiros libros estou convencidísimo de que eran de círculo de lectores. Logo os seguintes, tamén os sei segurísimo, eran xa de Salamandra, pode ser a editorial castellana. Ciruela, un A sello. editora Salamandra. Que vaya bomba, non? Tiveron aí Salamandra, entendo, porque eu a verdade non creo que non lle tiven máis libros de Salamandra, pero isos me cago en diola. Tiveron que facerse ricos. Un día non sei, isto comento porque acabo de pensarlo agora, dixen, joder, Salamandra, esta xente tivo que facer cartos, pero que non me dá a cabeza para tal, porque recoñezo que non sei onde os meteron, porque non lles vi moito máis de Isto acontece moito coa fantasía en xeral, que sí? de repente unha editorial pequena atopa o boom e de repente faise rica, pero logo a xente non lle marca nada máis porque o que quere ler é, pois, eu que sei, Harry Potter, Xogo de Tronos, non? Entendo. Pero non se converten en lectores de ciencia ficción ou de fantasía, non? Debe ser unha vida moi estresante. Sí, no, é cousa digo, eu recoñezo agora mesmo que non lembro haber ter comprado outro de, bueno. O que sí lembro, isto é o que quería contar, era que fíxome moita ilusión Harry Potter na miña vida un pouco, porque a mí gustaban os libros de Harry Potter, quero dicir, isto por descontado. Parecíanme libros super bonitos de leer, era agradable, tampouco sen afondar nada, non? Quero dicir, tiña 14, 15, máis ou menos creo que tiña así 15, non, menos. O Cáliz de Fuego é 2005, eu tiña 14 anos, máis ou menos. E cando saiu este libro, é a primeira vez, e a última sen contar os seguintes libros de Harry Potter, non? Na que vin colas para entrar nunha libraría. En plan, de que había auténticas colas e había como mesmo un evento temático dentro, non? De que vías pancartas enormes, vías cartóns destos de tipo cine, non? Non sei se tiña un nome concreto este tipo de escenografía, pero había ese sentimento, non? De que todo escaparate, había como uns ovos ali postos, había palla, era como unha tolemia que nunca volvín vivir na literatura eu, non? Porque pois nunca me volvín a enganchar a algo que fose así de famoso, porque onte comentaba, non? Con Rodicio, que quedei con el, comentábamos que con Crepúsculo sí que parece ser que se viviu algo semellante nas librerías e tal, mais eu non vivín a saga de Edward Cullen e tal. Entón, para min foi Harry Potter. É algo triste e alegre, supoño, non? De poder vivilo con algo que che mola a ti e ver que algo, joder, un libro, que eu si fixen cola para ir ao cine. Acórdome de ver Star Wars e facer colas brutais na rúa e todo isto, pero non... Con libros só tive en este momento fan, non? De compartilo, saber que moita máis xente está contigo nesto, sobre todo na literatura, que é algo que bueno, a mí non me pasou nunca máis. Iso xa digo, para ben e para mal, non? Como digo, pero vaya, nunca me volvín a estar nese meollo. E oxalá que sí, non? Oxalá máis libros provocaran esta tolemia colectiva por ser lidos o primeiro día e por todo isto. Eu creo que xa falaremos logo da estimulación da lectura, pero creo que eu aquel día nunca o esquecerei. Sempre me acordo. Librería El Pueblo, Pontevedra, e non a da arriba, senón a da baixo, porque teñan dúas, non? Pois este evento foi na papelería e había como que subir escaleiras cara arriba, o que era como ainda máis emocionante. Parecía que ibas a unha atracción destes. Se estuvistes en algún parque de atraccións de Disney ou tal, como que hai para facer colas, como que tes experiencias, non? Non sei se estivestes en algún parque destes grandes. Bueno, pois estábamos ali e a cola parecíame, non? Como que había cartéis, había historias, había non sei que. Eu nunca máis volvín vir isto cun libro e é unha mágoa, non sei como vedes vos, pero, joder, fora a hostia. Eu lembro xustamente co do Cálice de Fogo, non o das colas, porque eu non era tan fan, pero sí que lembro xente da miña idade que mercaba, non teño nin idea a través de onde, a versión en inglés. O cabo eran rapaciños que non eran capaces de ler moito inglés, pero dáballes igual. Tiñan o libro e ian así lendo como podían, non? E lembro que isto circulaba, non? Como case un material de contrabando. Sí, incluso algunha versión, borradores tirados na basura, non? Chegaron a pasar en Harry Potter con internet daquelas. Cheguei a ver. Eu creo que conste que debía haber pouca diferencia de lanzamento. Sei que no último libro si hubo un desfase temporal bastante evidente entre a versión inglesa e a versión castelá. Porque eu cheguei a ter pirata creo que foi unhas poucas, creo que foi, non digo a primeira vez que pirateei un libro, pero por aí andaría
piratear a versión, o sea, fixera unha traducción en castelá alguén, non sei quen, da inglesa porque tardou moitísimo en chegar a aquí, non sei que pasara entre medias ou que cal era o problema, pero decía Rodicio, non, ti si que te acordas disto, non? Algo houvese, algo Sí, eu recordo que andaba rulando por aí a versión. Sí, foi traducida en plan pola comunidade, un pouco. Pola comunidade, non? Sí. Pois nada, ata aquí o de por vez primeira. Non sei se queredes engadir algunha historia a maiores, non? De Harry Potter así nun minuto disto ou directamente fago soar a música esta que, por certo, se alguén non a identificou aínda, é a música de Cowboy Bebop, que é a mellor serie da historia, por se non o sabedes. Por alusións, vou permitir que alguén queira refutar esta frase, simplemente dicindo, non é a mellor, esa está, non imos debatir, isto non é problema. Non sei, alguén quere dicir algo malo de Cowboy Bebop. Silencio total, non? Ben, isto é o podcast que eu quería. Así que seguimos Consenso. con Harry Potter. Falemos de outra cousa. Falemos de outra movida. Falemos de Harry Potter. Bueno, evidentemente, normalmente aquí definiríamos a movida, xa sabedes, pero este como un monográfico especial, pois dicimos aquí que máis que afondar no pozo ou definir a movida, o que vimos facer é vivir no pozo ou mesmo definir o pozo, non? Evidentemente, todo creo que o mundo que está aquí sabe o que é Harry Potter. Eu creo que xa hai unha saga de libros, máis de películas, máis de universo fandom, que non precisa presentación en Harry Potter. É como creo que explicaría de hoxe o que é Jesucristo a alguén. Mesmo creo que probablemente Harry Potter pode ser máis coñecido que Jesucristo, non? Como aquela famosa frase que se dicía dos Beatles, non? De somos máis famosos que Jesucristo. Pois eu creo que isto... por aí andará xa, non? A día mundial, así que non vou perder tempo en nada, simplemente dicir que evidentemente Harry Potter é unha saga de libros originalmente de fantasía, donde un rapaz que descubre que é mago e a partir de aí, pois, ocurre unha serie de feitos, unha serie de cousas que todos máis ou menos os que estamos aquí seguro que coñecemos, e os que non, pois non sei moi ben que fan escoitando este podcast porque non sei se van a enterar de nada. Pero vaya, sexa como for, queremos vos igual e eso desa resistencia, mesmamente. Quero darlle a palabra directamente xa a Rodicio e que nos empeza a explicar o que xa estábamos fiando de antes, non? De Potter como un fenómeno social ou mesmo como ferramenta de fomento da lectura, non? De canta xente chegou a lectura a través de Harry Potter, non? Isto, creo que ás veces, só fago isto, xa dou a palabra, hai grupos de música, non? Na miña parte sempre poño a música de símil, non? Pero que é moi claro que é como un pouco como moitas veces para o rock español Mago de Oz ou Escape, que son os grupos que sempre poño de que canta xente chegou ao rock español a través destes dos grupos, inda que logo os odie, os deteste ou o que faga falta, pero eu de acordo aquela xeración da miña, moitísima peña escoitou rock por primeira vez grazas a estes dous grupos, cousa que hoxe a min xa non estou nada no carro, non? A miña comparación pareceme moi boa porque facendo como que dis algo moi bonito, realmente, de unha maneira moi elegante, estás deixando caer que Harry Potter non vale un peso. Estás sendo un nivel de hate que, sabes? No, eu despois vou meter a... Non quero criticar esa idea. Non quero defender a Harry, non quero defender a Mago de Oz Escape excesivamente. Pero a mí algún CD que ainda hoxe me pode gustar, así que non é tanta sangre como parece na miña postura, quero decir. Pero vaya, creo que non sei, pero creo que se entende o símil, non sei se eu creo que un símil semiadecuado para min sempre na cabeza sempre funcionou bastante ben a idea deste tipo de cousas que no momento moita xente chega a algo a través desta cousa e logo xa derivan outras historias, pero estivo aí, non? O sea, catou esa materia. Así que nada, Rodicio, cabaleiro, cando queira. Sí, a ver, a idea, o sea, evidentemente non temos que explicar o que é Harry Potter, pero se cadrase... Non sei, que estou todavía recuperando unha comparación coa Costa do Silencio, sabes? Pero vaya, sí que é interesante localizar un pouco a Harry Potter como fenómeno, tamén un pouco temporalmente, non? O primeiro libro de Harry Potter, que é a Pedra Filosofal, publicouse no 98, tivo un pequeno así suceso en Reino Unido, pero realmente despegou como fenómeno cando despois empezou a ter un éxito moi masivo nos Estados Unidos. Comentabas ti antes o de Salamandra,
E de feito hai como unhas semanas, escoitando Radio Nacional, co gallo do... non sei de que aniversario é da publicación de Harry Potter, pero co gallo do aniversario falaban precisamente con unha das editoras de Salamanca dese primeiro momento no que mercaran os dereitos de Harry Potter, que, bueno, contaba a típica historia do que comentaba Pablo, precisamente, desa pequena historia de dous editores pequenos, do que empezan a saber dunha historia de cativos que anda tendo un pouco de éxito en Inglaterra, lerona, gustoulles moito e fixeron un pouco por mercala. De feito, ata mencionaban datos económicos, rollo, que a mercaran por 7.000 euros, unha cousa así. Mercaran os dereitos por moi pouco diñeiro para todo o que lle sacaron despois, evidentemente. Que, claro, que o senten como se fose a unha editora que lle toca a lotería. Totalmente. Claro, o sea, penso que un caso comparado podría ser o de Gilgamesh coa canción de Lume Xeo, vaya. En Galicia chega un pouco máis tarde, empezase a publicar a partir do ano 2003 en Galaxia, coa traducción de Marilar a Alexandre. De feito, creo que o primeiro libro é unha cousa xa, a día de hoxe, como unha cousa de coleccionismo, que é super difícil de atopar o primeiro, páganse unhas millonadas por eBay, bueno, sí. Unha cousa curiosa tamén. Co éxito dos libros, en realidade, moi pronto, eu mirando antes os datos, pensei que as películas tardaran máis en sair, pero en realidade a primeira película xa é do ano 2001, que en realidade é só 3 anos despois da publicación do libro, vaya. Ia dicir iso, que era... Eu lembro que saiu o libro e prontísimo saiu a película, a verdade. Pero eu supoño que polo éxito en USA, non? De que ao mellor Sí, aquí claro. Moitos estábamos comezando na historia, pero realmente en USA levaba 3 anos a de ventaxe sobre nós, non? E sabemos que USA, Hollywood, pues, domina o resto do mundo, non? As películas son británicas, As películas son todas británicas, Hostia, bueno, pero son da Warner, non? Pero son da Warner, non? Son da Warner, pero todo localizado en Inglaterra, vaya, sí, son películas de producción británica todas. A pasta, entendo que pon aí Warner a temática de... Home, a mí parece hollywoodiense o asunto, non? Quero dicir, no sentido mainstream do tal. Pero vaya, sí, hostia, pues non sabía de... Eu antes recordando, porque eu si recordo ter lido os primeiros como 3 libros, unha cousa así, antes de ver a película, e estou pensando que tiven que lelos como case na máis saíron, porque se a peli do 2001, eu creo que a película... Na miña cabeza, xuroche que tamén estou como a ti, estou flipando un pouco polo 2001, porque eu creo que salera 3 libros ou 2 de... Mínimo, seguro 2, eu creo que 3 de Harry Potter antes de primeira peli, pero bueno. 3, estou case seguro que 3, Eu a peli fun vela ao cine cando se estreou. Se imagínate xa fai canto tempo foi. Sí, por eso digo que entre o suceso internacional de Potter e as películas case non pasou tempo. Non, eu acórdome de que eu xa lera os 4 primeiros antes de ir ver a peli, que ademais fora vela pois na sala de cine vello de Lalín, que debeu ser das únicas que vin nesa sala de cine, que despois xa abriron os novos e agora mesmo non hai cine en Lalín. Era a seguinte pregunta que iba a facer Alba, grazas por responder. Sí, chegou a haber 2 salas de cine e chegaron a fundir as dúas. Pois iso, pero recordo ir ao cine vello que estaba no medio da vila e iso, recordo a primeira peli perfectamente. Eu xa lera os 4 primeiros, que ademais eso que tardaban salir era o quinto, que había dúbidas de se o iba a sacar ou non, o sea... Recordo que se dixera que roubaran os papéis cando elos mandara a editorial correspondente, que roubaran fragmentos do libro, non sei se iso foi verdade ou era parte da campaña de marketing, e recordo eso, a espera polos últimos libros. Cada vez con menos entusiasmo, tamén o teño que dicir, pero... É bonito porque esta dilación temporal tamén fala do que tardaban as pelis. Eu tamén recordo que as pelis o barco tardaban como un ano en chegar, Eso tamén hai que valoralo neste reconto, Como dato curioso, por dar contexto, ¿no? O Prisionero de Azkaban, segundo parece por aquí teño notado, publicase no ano 99. Non sei se tardou un pouco máis en chegar a España, eu creo que pouco máis, non? Porque aquí xa era coñecido. Entendo que pouquiño máis, pero vaya, que sí que é normal que a peli xa lles leváramos polo menos 3 libros, senón 4 mesmo, O sea, non o teño claro. Bueno, mira, en España no 2001 publicouse o Cáliz de Fogo. O sea que en novembro, e creo que a película xa logo confirmamos, salera no Nadal, ¿no? Entendo por aí, bueno, non o teño moi claro, logo confirmo seguro, pero Saíra no Nadal, recordo vela en León. Pois entón temos 4 libros antes da primeira peli. Sí.
Mais vaya, que é un suceso super rápido, como estamos falando. Xa entre a primeira película, entre o primeiro libro e o cuarto apenas pasan 3 anos e xa están sacando as películas, vaya. En realidade, dende unha perspectiva de mercado literario, o éxito ou suceso de Harry Potter enténdese tamén porque en realidade vendeu moitísimo en adultos, sobre todo no mercado norteamericano, que rompeu un pouco a barreira do mercado de adultos sendo apetecible para tanto os cativos como para os seus pais, e conseguiu ser un éxito moi transversal, a pesar de que en Estados Unidos tamén foi, sobre todo ao comezo, moi polémico, porque había aínda, bueno, e aínda a día de hoxe acontece cando saen este tipo de libros e teñen éxito, unha polémica relixiosa alrededor de Harry Potter, sobre todo nos estados do Medio Oeste, creo que onde máis pasou foi en Arkansas e por aí, onde varias comunidades religiosas opúñanse a que o libro fose vendido por acusalo de satanista e de, bueno, barbaridades dese estilo. Mais, como acontece sempre con estas cousas, en realidade o libro atopa o seu camiño de todas as maneiras e conseguiu ter moitísima relevancia tamén en Estados Unidos, onde acadou realmente o éxito de masas para despois lanzarse ao resto do mundo. É interesante tamén ver o legado do éxito literario a nivel de mercado de Harry Potter, porque de alguma maneira moldeou todo o mercado literario infanto-xuvenil a partir de entonces. Antes de Harry Potter non eran moi habituais, non era nada habitual a idea de saga, para nada habitual a idea de saga de libros infantiles, quizás de juveniles algo máis, pero sobre todo de libros infantiles, incluso dentro do que podían ser o número de páxinas que teñan os libros. O primeiro libro de Harry Potter era moi longo para o que era o estándar do mercado albo cara ao que iba dirixido. E en realidade o éxito de Harry Potter tomou a todo o mundo por sorpresa e revolucionou tamén a idea da lectura programada, porque de repente os cativos, o que estaba contando antes Carlos, ian en masa ás librerías a comprar un libro que ninguén lles obrigaba no colexio, que era o habitual. Eu tamén recordo algunha, incluso en librerías pequenas, xa digo, daquela eu vivía nunha vila e recordo que era todo un espectáculo cando chegaba o libro de Harry Potter con esperas longas para conseguir o libro, e a xente estando o día de antes intentando convencer o libreiro para que lle reservase un, e cousas moi exaxeradas. Tamén penso que tivo unha influencia nos centros de ensino, porque eu recordo ler Harry Potter non no colexio como lectura recomendada, pero que sí que incluso permeaba, que estábamos todo o tempo falando diso, e a xente tomou nota e de repente Harry Potter apareceu en todas as librerías de todos os institutos con moi pouco tempo, vaya. Porque claro, conecta coa idea de que os cativos teñen que ler, que teñen que ter que ler libros, e se xa estes están lendo voluntariamente, pois veña, este tamén nos vale. O que plantea algunhas problemáticas, non sei como o vedes vos. Eu quería me meter aí xusto, porque retomando a idea que botaba Carlos de Harry Potter como fenómeno de fomento de lectura, eu penso que isto é como unha perspectiva que se implantou, mas case ten algo de propaganda do propio fenómeno que se deslizou desde os medios, non? Porque lía un paper xa hai bastante tempo que se publicara, a verdade é que non lembro quen era o autor, pero indicaba precisamente que non había ningunha correlación entre ter lido Harry Potter de crianza e logo ter continuado coa trayectoria lectora, non? Que son outro tipo de lecturas as que fan que logo de adulto ti continúes, mas que a maior parte de persoas que só leron Harry Potter cando eran pequenas non continuaron. Entón, eu penso que se ben non houve aí unha correlación, sí que houve no que indicabas de mudar a cultura dentro dos institutos, non? Pois de movelo cara a outro tipo de lecturas menos clásicos e máis, unha lectura máis adaptada para este tipo de públicos. É un pouco que distí que é discutible ata que punto iso foi bo, ou máis ben que aspectos positivos e negativos tivo, non? Ese impacto de Harry Potter. Non sei que opinades vos nese sentido. O meu, como sempre digo, se está escrito nun paper é que é verdade. Non teño ninguna dúbida. Ou para nada. Non, eu que sempre que digo o fomento da lectura, claro, un basease na súa propia experiencia, non? Tamén é certo, e creo que hai ese é unha visión real absoluta, non? Evidentemente non todo o mundo que leu Harry Potter continuou lendo, nin moitísimo menos, non? Pero sí é certo, o que sí teño clarísimo é que hai que, como dicilo, foi un libro brutalmente lido, quero dicir, eu teño amigos que non len nada, o sea, cando digo nada, é nada, ningún libro ano, cero, concretamente, pero leron Harry Potter. Cando falamos de Harry Potter, joder, teño que volver a ler Harry Potter.
Sabes ao que me refiro? O sea, como que quedou aí un pozo de algo, de gusto por ler iso, non? Evidentemente isto non deriva en nada, nin ten que derivar, pero bueno, curiosamente como Alba dicía, que a ela, perdón, si entrou na literatura fantástica e continuou o seu camiño por mor ou polo menos non sei se totalmente por mor 100%, pero algo fixo. Eu iso sí que me baso nas historias individuais. Evidentemente, se hai un estudio brutal e real, pois seguramente o sea, o que di ese estudio que comentabas ti, pode estar de acordo con el. É certo que Harry Potter non cambiou o mundo a nivel lectura de que todo o mundo se puxera, a ler aquí de todo, nin nada, pero creo que sí se leu Harry Potter. Non sei se me explico. O sea, creo que case todo o mundo, non case todo o mundo en términos absolutos, non? Pero creo que en Occidente, sendo nesta época rapaz, sendo tal, o máis probable é que leras Harry Potter. Non, o sea, creo que diches o dato xa, Rodici, por aí, de que un tercio, non? Sí. Dos americanos. Sí, o dato é que no ano 2011 o dato era que unha de cada 3 persoas en idades de entre 18 a 34 anos en Estados Unidos lera polo menos un dos libros de Harry Potter. Mas este dato en realidade a mí o que me dá é precisamente o contrario, non? Porque os datos de lectura baixan e ainda así Harry Potter foi extremadamente lido, o que dá a entender que quizáis Harry Potter como medida, o sea, o que dicía Pablo, non? Que Harry Potter per se non fomentaba a lectura. E de feito eu creo que ligar os programas de fomento da lectura ao éxito de Harry Potter transporta unha idea un tanto nociva que eu escoito moito, que é esa idea de, bueno, polo menos que lean algo, polo menos que estean lendo isto. Cando o programa de fomento da lectura ten que ser unha cousa, ou penso eu, máis acompañada, que ten que ir como fomentando diversos intereses, acompañando, mentras que o éxito comercial de Harry Potter tivo moito de social, de estou no lendo porque están no lendo todos os meus amigos, e si pode gustarme máis ou menos, pero non o incorporo a miña rutina, non o incorporo como unha cousa que me gusta ou que me leva a outros sitios, simplemente é unha cousa de consumo rápido para poder falar con rapaces no recreo, sabes? Eu creo que todas as modas, non? Perdón, creo que todos os fenómenos teñen un pouco de fenómeno social, perdón, evidentemente. Creo que todos os fenómenos culturais teñen moito de fenómeno social, de hostia, é como tipo, non sei se vistes este vídeo, que se pon a bailar só nun festival e de repente como que vai reunindo xente. E cada vez máis xente. E cada vez máis xente, non? E ao final está todos bailando e ninguén... Simplemente todo o mundo está bailando porque alguén... Creo que todo se resume nisto moitas veces nas tendencias, non? De que estar na moda nese momento exacto e concreto, non? E hoxe tocou ler Harry Potter e mañá toca ser fan de System of a Down, por poñer un exemplo absurdo e tonto, non? Pero creo que pode pasar, non? Pode pasar, creo, simplemente. Sí, pero basear niso na política, a política de fomento da lectura... No, mal, fatal. A mí parece cousa que ten unha moi nociva. Porque a idea, nunca a idea pode ser que lean o que seña, sabes? Porque por eso que lean a parte de atrás dos champús, sabes? Sí, o Mein Kampf, se nos poñemos tonto que lean aí a... Bueno, Sí, joder. Como escalou a cousa, No, hombre, por que non? Porque nos poñemos a ler calquera cousa que lean, joder, algo, non? No, hombre. Ese é un tema, eu creo que, sobre todo que intento facer programa, que fixe programación de lecturas e tal, é moi difícil, recoñezo escoller os libros que funcionen, joder, ou que crees que poden funcionar, non? Isto é o problema, mellor, non? Que non hai fórmulas máxicas para que a rapazada lea. E iso é super complexo, de verdade. Eu polo menos sinto cada vez que teño que facer unha lista, non? Para a programación de que libros vou mandar, gustaría mandar ler, non sei que, bla, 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 bla. É moi complicado porque non o sei, sinceramente. Porque cada rapaz é un mundo. E sí, podo ir cada rapaz recomendando, pero todos sabemos que a realidade non funciona exactamente así. Oxalá. Pero é super complexo. Porque o que lle gusta a Pablo Pesado non lle gusta a mellor a Darío. E menos con 15 anos ou con 14. O sea, eso por descontado. Entón, Pensei que ias dicir o que lle gusta a Pablo Pesado non lle gusta a ninguén. Xa... no, eu quero te ben. Pero xa sabes, quero dicir, que me parece super complexo. Super complexo. O tema de como facer que a xente lea. Porque, sinceramente, creo que moitas veces non... É que non hai fórmula máxica. É que non creo que dependa tanto dunha programación ou dun neno ou non sei que. Creo que é algo moito máis da casa e dos costumes herdados mesmo. A ver, realmente Harry Potter sería como o élite de fantasía, non? En plan, mítica serie que sabes que unha merda, pero que ainda así, pois, podes vela porque é entretido. Sabes, pois o Harry Potter pois igual, os libros en sí non é que sexan libros
dunha calidade da hostia, así que son entretidos, iso penso que niso estamos máis ou menos todos de acordo, e por iso, basicamente, é o seu maior defecto, pero tamén a súa maior virtude. A ver, eu sendo aquí facendo o papel de hater, a pesar de todo, penso que se Harry Potter funcionou, algo bo tiña que ter, non? E penso que hai virtudes. Tal vez despois, cara ao final, podemos meternos nese tema de por que funcionou tan ben, non? A diferenza de outro tipo de cousas. Mais que ten virtudes é incontestável. Outra cousa é que eu o considero a lectura máis eficaz, xa non para crear novos lectores, que a min tal vez interésame menos, quero dicir que a mí me parece ben que a xente non lea, é totalmente lexítimo, pero simplemente igual para construir unha trayectoria lectora a longo prazo é máis interesante ter variedade, aínda que sexa en calas pequenas, que apostar por tochos de 1000 páxinas cun só tipo de discurso, cun só tipo de trama, non? Sí, cuestionado o valor de Potter como lectura recomendada, o que sí pensaba, por rematar un pouco este contexto histórico, a importancia que tivo a saga Potter por atacar xusto no momento de a chegada á adolescencia ou de a primeiro adulto na xeración dos 90, no que a día de hoxe entendemos como que foi un pouco a revolución da cultura geek, que entrou directamente xa a saco. E todo o que é o xénero fantasía e ciencia ficción pasou de ser un xénero apartado e en certa medida denostado no mainstream para entrar a ser unha cousa totalmente aceptada en todo tipo de mainstream. Habería que engadir aí as películas do Señor dos Anéis, por exemplo, que coincidiron no tempo e tamén aumentaron o público geek, se credes. Sí, pode ser. Houve como un ataque en masa ao xénero juvenil, a primeiro adulto, con como 2 ou 3 sagas moi famosas. Penso en Potter, penso no Señor dos Anéis e penso en Crepúsculo, en realidade, tamén hai que dicilo. Que legitimaron que dedicar o teu ocio a fantasía e a ciencia ficción. E quizáis a partir de aí se entende moito mellor fenómenos posteriores como pode ser o de Martin xa para un público máis adulto, ou todas as pelis de Marvel. Temos que ter en conta que, por exemplo, a serie de Buffy Cazavampiros é case coetánea no tempo a Harry Potter, porque creo recordar que é do 97 o que é a primeira tempada e logo pois ata 2007, pode ser 2008 que durou a serie. Mesmo nós nos era estamos unha serie que convertuse en mainstream, non? Tamén. É que nós mesmos estamos creando, vemos que hai un contexto que non só é Harry Potter, senón son 40 mellor obras que coinciden nun momento adecuado, non? Eu xa digo, creo que estamos saltándonos algo importante que é Star Wars, dende a anos 79. O sea, creo que a influencia de Star Wars na ciencia ficción e no space opera e todo isto marca xa unha xeración e abre a porta de que sí, sodes frikis, pero sodes frikis que eu creo con poder e con potencia para que as cousas sigan vivas, non? No tema cultural, o sea, non, por lo menos a miña percepción é o que eu estudiei é o que me parece, non? Na ciencia ficción, o mellor na fantasía, sí que tal, que o Wander, Willow, o mellor, non? Así medio triunfal, poderíamos dicirlo. No. Pero cal é a xenealoxía? Quer dicir, non atopas unha caída xeracional entre Star Wars e Harry Potter? Quer dicir, o mundo geek nos anos 80 estaba mal visto nos Estados Unidos. Quer dicir, era unha cousa de xente friki. En Europa non existía directamente. Pero porque tiña que pasar os anos para que esa xente fose máis maior, simplemente, quero dicir, pero no ano 2001 estrease a Ameaza Fantasma e me cago en diola. O sea, ata os nosos días, o de Star Wars, as novelas, todo iso é un fenómeno que no, o mellor, a mí pareceme mainstream. O sea, a mí Star Wars pareceme un produto de cultura popular amplamente recoñecible, tanto, o sea, un sable láser pareceme a mellor arma mitolóxica da fantasía creada nos últimos 50 anos, directamente, xurocho, De todos os modos, penso que menos importante que cales son os marcos a colocar deste fenómeno de ampliación pois da cultura fantástica, da ciencia ficción, o máis relevante é constatar como si que houve unha avanzada histórica e como en Harry Potter librouse a gran batalla, non? Tal vez precisamente porque os pais que viran Star Wars tiñan xa unha sensibilidade máis ampla, non dubidaron en incentivar este tipo de lecturas, non? Conste que non quería negar o de Rodicio. É evidente, non? Que pasa algo aquí con Harry Potter. Iso creo que sí, que se establece unha cultura mainstream total e incluso o que di el, que dicía moi ben vista. O tema de... Eu son de Ravenclaw. Logo podemos
declararse non de Ravenclaw, e mesmo Pull&Bear vende, bueno, todo isto das bufandas, todo isto foi, o sea, unha tolemia en certas tendas en certos momentos. Perdón, Alba. Eu son de Gryffindor, por certo. Eu tamén creo que unha cousa que influiu no éxito de Harry Potter é que é unha historia que se adapta a todas as idades e a todos os públicos lectores moi facilmente. Porque, por así dicilo, é family friendly, non? Non sei como explicalo. Entón, iso tamén axuda. Despois, a ver, nos plans de lectura, eso xa me parece unha cousa máis complicada, porque é moi difícil, habería que facer un seguimento quase persoal, e é moi difícil, porque o gusto individual é moi difícil de calibrar. Ademais, a certas idades. Oye, xa que Alba, xa que falas ti, por que non vas ti directamente a tu libro, non? Como dicimos aquí, o teu tema, empezas a constatar un pouco, a deixar constancia de influencias e historias de Harry Potter, non? Que surdiron alrededor de todo isto. A ver, sobre as influencias de Harry Potter hai moitísimas cousas. Entón, eu neste caso tampouco me compliquei a vida e acudín a fontes que poden estar ao alcance de todo o mundo, como pode ser a Wikipedia. Iso é algo que vos vou confesar únicamente aquí e únicamente esta vez. Negarei no resto de veces que consulta a Wikipedia. Non. A ver, por que o fixen así? Porque quería ver cales se consideran as influencias de Harry Potter, ademais das que eu xa traio comigo de base. Sí que quería engadir a reflexión que fixestes vos antes, que antes de ser Harry Potter, o libro de referencia, por así dicir, da infanto-xuvenil, de introducción á fantasía, era Peter Pan. Era Peter Pan. Entón, era un pouco o que se consideraba tamén nesa liña, e que pode ser equivalente, etc., e do que se falaba, pois Peter Pan. Pois de Peter Pan pasamos a Harry Potter e logo interesábame ver que libros se consideran influencias de Harry Potter, porque hai os que o considera a xente, porque a polémica tamén formou parte deste fenómeno mercantilista, logo a autora tamén se subiu á polémica, diso xa falaremos, entón moitos periodistas contrastaron obras que foron publicadas anteriormente independentemente de que a autora se cadra tivese coñecemento delas ou non, non? Despois tamén hai referencias que soltou a propia autora, como por exemplo Cumbres borrascosas, que eu non considero que Cumbres borrascosas influíse en Harry Potter, home, ao mellor un pouco polas paisaxes, pero non moito máis. O sea, Chovía tamén. Quero dicir, eu sí que lín Cumbres borrascosas e é a obra que máis me gusta das Bronte, pero isto é opinión persoal miña, pero é como non acabo de ver esa influencia, como non sexa no clima, como non sexa, non acabo de ver, non? Perdón, Alba, pero mellor mandouse a mítica de di as túas influencias deste libro, ti espera, claro, pero espera, eu por suposto, por eso me interesaba ir á Wikipedia, porque sabía que iban a aparecer cousas, non? Por exemplo, outra das influencias era a Ilíada, porque claro, vos pensade en Cedric Diggory, como morre Cedric, pensade que despois Harry recolle o cadáver de Cedric e que llo leva aos pais, e claro, eso está directamente sacado da Ilíada. Vos seguro que vos destes conta. Eu Sí, non. totalmente. Sí, Con 15 sempre. flipas. Pero claro, era o de Patroclo, Aquiles, Héctor, e que eso estaba clarísimo, e aparte foi algo moi traumático para ela no momento no que o leu e que o deixou marcada. Logo tamén fala da mitoloxía inglesa e de que, pero bueno, eso supoño que atinxirá máis a Animais Fantásticos, que ese libro que eu non lin, esa película, a única película do mundo na que eu me quedei dormida no cine, entón xa decidín que igual non iba a seguir con esa saga. Pero sí, quero dicir que no das influencias eu creo que ela chega un momento que fai certas declaracións e que lle interesa pois meter os clásicos aí. Esa é a miña apreciación persoal polo que puiden ver estes días, non? Sobre o tema. Pero sí que creo que hai dúas influencias que son moi claras, na miña opinión, porque ademais nun dos casos sí que foi libros que eu tiven nas mans e que puiden comprobar, entón xa vos conto agora. Unha das principais influencias ou a que considero máis importante, é que a saga Harry Potter está inserida na tradición literaria de historias ambientadas en internados. E esta tradición literaria é especialmente inglesa, non? É especialmente inglesa. Este tipo de historias orixínanse na época victoriana con Tom Brown's School Days, o meu inglés horroroso sempre, que é os días de escola de Tom Brown de Thomas Hughes, que é un autor victoriano. E tanto os días de escola de Tom Brown como Harry Potter teñen como protagonista a un neno de 11 anos que é mellor nos deportes que na escola,
escola e que é enviado a un internado. E a súa chegada, o neno coñece o seu mellor amigo, que lle axuda a se adaptar ao novo mundo, e son molestados por outro neno, que no caso de Harry Potter, o mellor amigo é Ron Weasley, e o neno que lle molesta é Draco Malfoy, non? Por así decir. Entón, eu creo que aí a influencia está clara. Eu supoño que estas poden ser lecturas de xuventude da autora, e que sí que adopta moi claramente ese modelo. E outra, aquí é onde me parece que ven a copia directa, e a copia bueno, isto díxose no seu momento tamén, que os Xogos da Fame que era unha copia un pouco moi deturpada de Battle Royale. Eu aí tamén creo que ti podes chegar ao que expós nos Xogos da Fame sin ter lido Battle Royale, que creo que foi o que pasou, pero esa tamén é unha opinión miña persoal. Pero eu aquí no caso de Harry Potter sí que creo que en Harry Potter hai un calco moi importante dos libros da maxia, que é o título dunha miniserie sobre un mozo mago creada en 1988, que foi cando nacín eu, por Neil Gaiman, que foi o guionista, e John Bolton, que foi o dibuixante, e que foi publicada por DC Comics. A ver, eu sí que cheguei a ter algún destes cómics na man, e sí que atopei cousas que tanto... o sea, eu neses cómics vin a Hagrid, por exemplo, sí que atopei elementos e personaxes que remitían, que evocaban moi directamente a personaxes que aparecían en Harry Potter. Entón, eu aquí sí que considero que tanto as novelas victorianas de internados ingleses como os libros da maxia, eso sí que son influencias impepinables que aparecen en Harry Potter. E moi claramente os libros da maxia ou os cadernos da maxia, que a veces tamén se traduciu así. Entón, que pasa nos cadernos da maxia? Que conta a historia dun mozo inglés chamado Timothy Hunter que ten o potencial para se converter no mago máis poderoso da época. A que non soa isto? Pero a súa lealdade cara ao ben ou cara ao mal aínda non está decidida. Para poder usar e ter coñecemento de todo o seu poder é interceptado pola Brigada da Gabardina, que o guiará polo camiño do coñecemento e por un mundo máxico chamado, non sei como se lê este nome, vou non ler a galega. Literal, a muerte. Sí. E durante as súas aventuras Tim coñece destacados magos do universo DC e outros personaxes fantásticos, mentres os seus aliados o intentan protexer do culto da Flama Fría, que supoñemos que son os malos, e tras estas desventuras Tim decide que, bueno, que o prezo a pagar pola maxia, por estar nese mundo, por todas esas cousas é demasiado alto, e aí é onde decide cara a onde vai, e se involucra ou non. Non imos facer máis spoiler nese sentido, pero eu creo que aquí sí que hai unha influencia moi clara e moi directa. E xa vos digo porque eu vin imaxes, o sea, vin imaxes destes cómics que me evocaron directamente, pois eso, a Hagrid, a Harry e a outros personaxes que pode haber nese universo. Non sei que pensades, non sei se coñecíades algunha destas referencias. Sí que vai haber unha referencia que creo que está presente e que vos coñecedes e pilotades, pero, bueno, en principio hai outra obra que se chama Groshan Grange, non sei como se pronuncia isto, que foi publicada en 1988 de Anthony Horowitz. Ahora estou no pronunciando como os de Big Bang Theory. A ver... Estou non facendo fatal. Bueno, neste caso o argumento xira en torno a David Elliot, que é un adolescente que está maltratado pola familia que recibe unha chamada inesperada dun internado illado, porque o Esta sí internado me parece sempre brutal. Esta sí que a coñecía e sí que me parece bestial a referencia. Que ao final é unha escola para magos e bruxas. A que me suena. E as dúas obras teñen en común que aparece un fantasma como mestre, un home lobo que leva o nome de lobo en francés, que é Lupin, e nos dous se chega á escola en tren. Destas influencias hai varios tipos. Eu tamén teño que dicir que me atopei, non sei vos que pensades, neste feixe de influencias tamén me atopei outras referencias das que non estou de acordo. Creo que se meten no mesmo saco que a Harry Potter e que se intentan relacionar para colocar a Harry Potter en certa franxa de certa da considerada fantasía clásica ou fantasía canónica que se xera a partir do século XIX. O sea, aunque unha influencia directa era O Señor dos Anéis. Non me parece que O Señor dos Anéis sexa unha influencia directa en Harry Potter. Non o considero así. Non me parece, creo que son este tipo de, bueno, pois Cumbres Borrascosas, pois a Ilíada, pois bueno, despois falarán... Exacto, eu creo que son maneiras de legitimarse.
Exactamente. Eu creo que sí, totalmente. Eu creo que son autores que lees e dis, están aí, pero non hai influencia directa. Eu creo que non se Non, aprecia en exactamente, nada. porque, por exemplo, outra das influencias que se propuña era Terramar. E a propia Úrsula, sí que salía unha crítica de Úrsula dicindo que, bueno, que realmente Harry Potter non, sobre todo o primeiro, que se vendeu como un libro super orixinal, que non era tan orixinal como se vendeu, bueno, que non había tanta orixinalidade, pero diso a considerar que hai moitas relacións entre un mago de Terramar e a obra de Harry Potter, a ver, eu aínda non afondei suficientemente en Terramar, Eu pero non coñezo sei o Terramar, argumento. pero Eloi Fernández Porta tiña unha tese moi interesante, bueno, que expuxera en Twitter, non que escribira nada ao respecto, pero comentaba que sí que había unha influencia e que, de feito, na evolución de Terramar para Harry Potter, que se podía constatar tamén unha sorte de evolución do feminismo nos 90, non? Porque en Terramar o mago era o protagonista polo seu desempeño como mago, pola súa capacidade de facer maxia, e a muller era unha simple acompañante. Falaba do segundo volume da saga. E porén, en Harry Potter, aínda que o home continúa a ser o protagonista, a muller é verdadeiramente a talentosa, a que realmente sabe facer maxia. Sobre isto volverei despois, non? Pero eu, sen coñecer a referencia, parecíame unha hipótese interesante. E que é interesante porque a relación entre Terramar e Potter existe, pero claro, existe porque creo que Pero a exposición que fai Alba é interesante porque ten claramente dúas fontes das que bebe. Por un lado, todas estas referencias moito máis directas de novelas de internado, pero por outro lado podes conectala con todos os Bills Roban en fantásticos. E pensas, pois, en claro, Terramar, pensas é que eu na... creo que ten algo, é unha estrategia, aquí hai que ter moito cuidado porque é o caixón de xastre. Quero dicir, as novelas de fantasía e as novelas de maxia teñen unha serie de tropos que se repiten, Claro, que, bueno, claro. eu puxenos ao final, pero poden saír agora, que son o ben contra o mal, a heroína ou o heroe, a maxia que normalmente véndese como algo raro, ao alcance duns poucos, ou non duns poucos, pero non de todos, a profecía autocumprida, medievalismo, razas, especies, quero dicir, estos son tropos de todas as novelas de maxia. Entón, aí podemos empezar a meter, e claro, queda moi bonito No, poñer pero eu falo en concreto da aprendizaxe, que é o é elemento fundamental de Harry Potter, eu diría. Quer dicir, o fundamental de Harry Potter é que ti vas acompañando a un estudante durante a súa aprendizaxe. E iso podes velo nalgúnas típicas novelas de fantasía, onde podes falar das primeiras novelas de Terramar, onde podes falar das de Robin Hood, onde podes falar, eu que sei, das de La Espada de Fuego, de Javier Negrete. Sí, completamente. Claro. Que eso, que se cumple unha serie de tropos, incluído eso, a evolución do heroe, o camiño do heroe e todo, que claro, aí é un caixón de xastre moi grande. Pero, por exemplo, sí que tamén falaban da influencia de Star Wars, esa era outra das recorrentes que aparecía. Non sei por qué, pero tampouco vexo a autora como unha gran fan de Star Wars. Non o sei, o sea, tampouco me parece que a influencia de Star Wars en Harry Potter sexa super directa. Creo que iso, que son pezas que están aí, que xa forman parte do canon clásico da fantasía, entón queda moi ben metelas, como tamén queda moi ben meter, pois, Cumbres Borrascosas, pero a min que me expliquen tamén a relación, ou como queda moi ben meter a Ilíada, que como, claro, agora cando recollo cadáveres o só pasa. Mítica Ilíada, tío. Estamos... Claro. Teño claro que o primeiro libro que escribe eu será la Ilíada. O sea, rollo, sí, la Ilíada me la leí, ¿no? De este rollo que dices, sí, este está lida teño que metela, nos collos. Encima que tienen que leerla, esto está metidísimo, vaya. O sea. A ver, sí que é certo que, como di Alba, que Harry Potter toma moitos clichés do que son das novelas de fantasía, non? Do un pouco ideoloxía e... Bueno, non ideoloxía, pero si es elementos característicos de moitas obras de fantasía épica tamén, non? E como dixo, ela tendo o camiño do heroe, non? Sobre todo tamén noto un pouco influencia tamén do que a cultura xaponesa no tema de Harry Potter, tal, cosa de honra, un tipo de corazón puro, non? Un pouco así, non? Non creo que era unha das cousas que se dicía que librouse de morrer por Voldemort por iso, non? Creo que dicía pola parte da protección. Sí, polo amor, Claro. Sí, é Iso como que unha especie dis... de modelo ético-moral, non? Sí, E despois, a ver, efectivamente. outro dos referentes, por suposto, é Shakespeare, o sea, claro, Shakespeare está en todo, onde non está Shakespeare? Está Hai en unha inglés. cousa que apunta Darío que me parece moi interesante con respecto á influencia xaponesa. Eu non teño nada claro
que Rowling coñecese a influencia xaponesa. Ora ben, Eu sí que é tampouco. certo que conforme Harry Potter triunfa, tamén está a introducirse os animes xaponeses en Europa e en Occidente en xeral, que moitas veces teñen lugar, acontecen en institutos, internados, non? Como escenario principal. Entón, eu penso que aí sí que hai unha conexión de que toda esa cultura de base de protagonismo adolescente en espazos cerrados de escolas, tal, axudou moito a que a Rowling triunfase, non? E viceversa, vai. Non vexo a Rowling sendo otaku tampouco, Pablo. Non, claro, é precisamente o que digo, Era que penso que broma. Rowling non... Sí. Era broma. Iso moi bo. Oxalá. No, a ver, eu creo que tamén son obras que conflúen no tempo. Eu recordo, non sei se vos acordades vos, pero cando se estreou Harry Potter no cine tamén era cando se estaba estreando O Señor dos Anéis, o sea, foron eventos que coincidiron no tempo. Entón era como aquel boom da fantasía, non? Entón unha cousa arrastra a outra. Iso non quere dicir que haxa influencia directa. Eu, por exemplo, claro, outro dos influencias, pois sí, a Biblia, claro, a Biblia está en todo, tamén está en Xogo de Tronos, a Biblia, e a Muralla China. O sea, podemos facer este tipo de referencias, pero creo que son excesivamente xenéricas e creo que xa entran no caixón desastre de, bueno, pois hai fantasía e vamos intentar relacionar Harry Potter cos clásicos porque no fondo tamén é probable que entre a formar parte do canon infanto-xuvenil, eu sí que creo iso, e despois tamén iso, cos grandes clásicos da fantasía, pois imos intentar relacionalos e meter un pouco aí entre canon e reputación, non sei como explicarlo mellor. E nada, pois podo seguir un pouco ca lista dos que eu sí que creo que poden ter relación, que serían o Xogo de Ender, de Orson Scott Card, que eu non o coñezo, pero Darío sí, que está escrito en 1985, e vai dun rapaz que medra nunha familia que o oprime cando de repente descobre que pertence a unha clase de mozos con habilidades especiais que van ser educados nun lugar distante e participa nun xogo que no que chega a dar clases non autorizadas e isto alporiza os seus inimigos que teñen a intención de matalo pero que é protexido polos seus amigos e gaña forzas grazas ao apoio de algúns familiares e ademais é guiado por un ancián que previamente mantivo a raio inimigo e que chega a se converter na figura crucial da loita contra o inimigo que ameaza o mundo inteiro, non? Porque Voldemort ao principio é como unha especie de sombra, pero logo ameaza o mundo inteiro, está Albus Dumbledore e está este grupo de como era que, ai, por Dios, de defensores contra as artes escuras que están nesta habitación itinerante que teñen que andar invocando e que teñen ali... O exército de Dumbledore era, non? Exactamente. As aulas de oclumancia, non? Sí. Exactamente. Pois aí parece ser que hai unha relación co Xogo de Ender, que pode haber unha relación. Super vaga, Eu lín o Xogo de Ender e para mí a relación entre Ender e... Sí, aparte de que non penso falar nunca de Orson Scott Card nun dos nosos podcast, o tema de... A ver que me dices vos, porque eu aí sí que non sei. Alba, que tiraches aquí un anzó que todo o mundo vai morder, porque aquí todos somos fans de... Bueno, eu polo menos considero bastante fan de Orson Scott Card como escritor. O Xogo de Ender parece un libro que a min gustoume, sen máis, non sei se foi un libro que estivo, pero bueno, sí que é certo que os paralelismos, como di Riz, un pouco forzado, pero sí que o tema de ser tipo especial e tal tamén teña influencias, pero bueno, ao fin e ao cabo o Xogo de Ender tamén bebe destes clichés do que son a fantasía épica, ciencia ficción tamén épicas, novelas caballerescas, non? Tamén. Entón, bueno, é un pouco todo o rollo este do heroe, o tipo especial, etcétera. Sí, completamente. Eu xa digo, eu pillado con pinzas non o seguinte, o sea... É que o que viñábamos falando nos últimos 5 minutos. Por citar referencias podemos... Pois este é outra das referencias recorrentes. Sí, claro, o sea, pero vaya, que sí, poñemos a citar libros e o carallo, pero non... A ver, aquí o paralelismo mencionou no propio autor. Quero dicir, eu aquí ainda podo atisbar algo de, bueno, pois, unha idea Pero mencionou no que en Scott. Harry Potter. Eu creo que sí, pero mencionou Scott, xa, pero es que Scott apunta a un bombardeo. Scott é a peor persona do planeta. Entón entendo que para él, seguramente para sacar rédito, pues faría así, no libro parece sobre determinados países en concreto, cara. De todos os modos, o que estamos a debater... O sea, non... O que estamos a debater non é
a quen plaxiou Rowling, no caso de que plaxiase alguén, serán as influencias, non? Entón, eu penso, eu non coñezo ese libro, nin o autor, vaya, non lle lín nada, pero penso que, aínda que non sexan os paralelismos moi fortes, sí que pode haber unha referencia, porque en calquera caso, o que está claro que Rowling tivo que ler algo antes de escribir o libro, non? Porque é moi difícil escribir un libro sen ter lido algo. E dentro dos candidatos posíveis, ese pareceme, bueno, Claro, solvente. aínda que sexa collido con pinzas, aquí aínda podo ver unha conexión. Eu, por exemplo, en Cumbres Borrascosas, non. Eu a risco de ser polémico vexo máis conexión con Terramar que co xogo de Elder, por exemplo. Totalmente. Dende a miña perspectiva, Pode ser. Para eu que lín Terramar e que lín os xogos, perdón, o xogo de Ender, totalmente. O sea, non... Pode ser, pero aquí aínda vexo unha idea, con outras referencias xa non. Logo temos O segredo da plataforma 13 de Eva Ibbotson, que foi escrito en 1994 e que inclúe unha porta a un mundo máxico localizada na estación de King Cross de Londres. Hai unha conexión, tamén se pode chegar a esa conexión sin necesidade de ler o libro, E o protagonista... que parece máis específica, Claro, a mí parece específica, pero é bastante coñecida, non? A estación. Claro, a ver, é que ese é o problema. A ver, é moi específico, pero que che garante? O sea, eso é como se eu quero poñer unha porta na Catedral de Santiago, un portal máxico, e o pon outra persoa noutra novela, e que tampouco sería moi difícil, non o sei, pero creo que me entendedes. Sí, En calquera caso, o protagonista desta novela tamén pertence a un mundo máxico, pero foi criado como un servinte, mentres o fillo biolóxico, gordo e consentido, é malcriado. Deus. Tampouco me parece moi difícil chegar a ese paralelismo, o sea, tampouco me parece excesivamente creativo ou... Porque, aparte, a ver, nas películas de Disney están un montón delas, non? A persoa boa que teñen marxinada e que na cinta está, que non sei, é a primeira que se me veu á cabeza, pero hai unha chea delas. E despois está o voso querido Mundo Disco, que tamén é unha das referencias polas que vos quero preguntar, porque eu non lín a Terry Pratchett aínda. Pero hai unha anécdota graciosa sobre isto, que sei que lle preguntaron a él se sacara a idea da Universidade Invisible de Hogwarts ou se o mago de pelo negro e lentes, Ponder Stibbons, se inspirara en Harry Potter. E claro, el contestou algo do tipo, sí, metínme na máquina do tempo e evidentemente sí, sabes? Sí, porque o Mundo Disco é do 86, creo, o primeiro disco. Se mal non... Ese día o xornalista preparara ben a entrevista. Sí. Que de feito, xa que sacas o tema de Harry Potter, Alba, e aí eu comentalo, porque tiña que comentalo, Terry Pratchett vendía máis libros en Inglaterra que J.K. Rowling, creo recordar. Non sei se isto... A día de eu creo que sí, A día de hoxe non sei. O sea, isto é unha mostra de que o mundo ás veces é xusto, bonito, xeneroso. Levo unha alegría. A día de hoxe non sei, pero eu xeraría que sí. Eu xeraría que no seu momento sí que vendeu, Unha última referencia, Alba, que hai que seguir, veña. Sí. Última referencia. Nada, a última referencia sería a saga Os Seis Sinais da Luz de Susan Cooper, porque parece ser que na segunda novela o prota descobre polo seu 11º aniversario que oculta un gran poder máxico e que é o último dos vellos, que esas, non sei, serían unha especie de secta, non o sei, e que ten que vencer o lado oscuro. Pero eu xa vos digo, eu o que vexo, para min as influencias moi claramente son as dúas primeiras que dixen, a das novelas de internado e o dos cadernos da maxia. Eu despois creo que xa hai unha serie de novelas que siguen os tropos da fantasía e dos libros de maxia, entón que, bueno, aí evidentemente vai haber conexións con Harry Potter e vai haber conexións con moitas máis novelas de maxia. Non necesariamente con Harry Potter, porque son os tropos que xa vos dicía antes. Ben contra o mal, Señor Escuro, maxia, profecía autocumplida, Bildungsroman, o do crecemento, porque hai unha fase de aprendizaxe, hai unha fase de descubrimento do heroe, hai medievalismo, razas, especies... Ela tamén decía que se inspirara na mitoloxía inglesa e tal, pero bueno, moi libremente, porque a mitoloxía inglesa tamén era moi libre, logo a culpa era dos outros, non sei, era como é moi libre, que tamén nos copiamos de moitas outras mitoloxías e tamén así nos enriquecemos, pero iso, eu creo que para min as primeiras serían as dúas primeiras, e logo nas outras foi nas que puiden apreciar certas conexións, pero tampouco me poñería as mans no lume. Bueno, pois Pablo, seguimos para bingo con outra historia, abrimos outro melón por aí. Veña. Caso, o que queira. Seguimos. Si, eu
Como xa sabedes que estou de non hoxe, en vez de falar de Harry Potter, vou falar como das axaccencias, non? De todo o que queda por fora, ou dunha cousa que queda por fora, ao menos. Vou falar de Animais Fantásticos e onde habitan. Non da película, senón dun pequeno libro, case un opúsculo, digamos, que sacara Harry Potter, Deus, J.K. Rowling en algún momento, non sei a que altura, igual cara ao cuarto libro ou así, que era, pois, en teoría, o libro que está dentro de Harry Potter, o manual que empregan para aprender a asignatura a que dá Hagrid, non lembro, bueno, de animais, vaya. É un libro que, francamente, pareceme o mellor que fixo Rowling. De feito, xa fixera a hipótese en algún outro programa do Baleiro de que igual non o escribirá Rowling, non? Algo me dá que pensar. Eses libros están Matar a Rowling firmados. de todas as maneiras posibles, tío. É que é curioso, porque eses libros están asinados por un alter ego interno a propia ao propio mundo novelesco, non? Que sería neste caso o Newt Scamander. É certo que o libro está ilustrado, en teoría está ilustrado pola propia Rowling tamén, non? Mais o nivel literario dese pequeno libro é absolutamente brillante. Basicamente é un compendio de monstros, un bestiario a maneira medieval. E así como falándomos de Harry Potter custábanos, non sabíamos ben ubicar as referencias, neste libriño, Animais Fantásticos e onde habitan, hai unha cantidade de, non tanto referencias, senón dun substrato de cultura europea, non só europea, realmente antiquísimo e que se prolonga cara a tempos moi recuados, non? O que fai, ao cabo, é recopilar, rememorar toda unha tradición das enciclopedias, dos compendios de animais, deste tipo de saberes que se compilan nun libro, non? Que son, en gran medida, unha das primeiras mostras textuais que temos de literatura, non? Por exemplo, no caso chinés, desde moi cedo temos este tipo de libros que o emperador pide que se escriban para saber que é o que hai no seu territorio, non? Entón, pois, un letrado da corte fai un compendio de cousas que hai. Hai un libro de San Hua que viviu entre o 232 e o 300 da nosa era, que precisamente ten un título que ven dicir isto, non? Compendio de cousas diversas ou relación das cousas que hai aquí, non? É moi interesante porque este tipo de formato logo vai dar lugar a unha verdadeira proliferación de textos na Idade Media. Pois penso nos bestiarios, en que poderíamos encaixar o de Rowling, mas tamén, por exemplo, os grimorios, os tratados de monoloxía, os libros de botánica, non? A interpretación máis típica destes libros é a de Foucault, non? Nas palabras e as cousas, que falarán moito deste tema, de como nestes libros, que de alguna maneira queren resumir o mundo, tamén se ve moi ben a visión do mundo desa sociedade, non? O que el chamara episteme. E aproveito metendo Foucault porque el dicía inspirarse nunha enciclopedia chinesa que inventara Borges, que é moi famosa, que en teoría se chamaba O Emporio Celestial de Coñecementos Benévolos, que é unha obra que eu penso que encubría esta de que vos falei de San Hua. En fin, a cuestión máis importante non é tanto as obras concretas de que parte, senón que dentro dese gran itinerario de libros disto de cultura europea e mundial, o de Rowling, se é que é de Rowling, é moi bo, fai moi ben o seu labor, non? De feito, lembrame moitísimo a un libro que ten Borges, que escribiu case cara ao final da súa vida con Margarita Guerrero, que se chama Manual de Zooloxía Fantástica. E basicamente é que é moi interesante comparar os dous libros, son ademais dous libros moi pequeniños, e teñen as mesmas ideas, a mesma forma de tratar as temáticas. A única diferenza é que Borges fala de criaturas fantásticas existentes, creadas pola sociedade humana real, non? Imaginacións de toda historia, pois o Pegaso, por exemplo. Mais Rowling idea todo tipo de criaturas. Algúnas proceden do propio canon de Harry Potter, por exemplo, todos os dragóns aparecen, mas tamén hai moitas outras que vai inventando. E realmente o labor de creación de novas mitoloxías, de novas criaturas fantásticas, é moi, moi, moi interesante. Así como penso, e seguramente sobre isto volveremos, porque sempre nos acabamos metendo neste lamazal, que Rowling non é moi boa creando mundos na saga oficial, digamos, na saga central, aquí, no Animais Fantásticos, ten unha capacidade suxestiva para crear un universo
pechado de Animais Fantásticos que é moi interesante, sobre todo porque sempre ela consegue dar boas explicacións de por que non percibimos as criaturas, por que desapareceron, non? E isto serve para apuntar unha última cousa que en relación a isto que apuntaba antes de que había vos motivos ou algún motivo bastante potente para reivindicar Rowling, non? É que xusto nos 90, ou mesmo que aos finais dos 80, estaba a porse de moda este tipo de formato, o que se adoitaba chamar pois, literatura hipertextual, por exemplo, non? Textos que abandonan a lectura linear de A a B e que están feitos pois, para que ti abras unha páxina calquera, desa páxina vayas a outra, sigas itinerarios propios, non? O caso máis coñecido, penso que tamén o mencionaran nalgún dos primeiros episodios, é o dicionario Hazard, de Milorad Pavic, que basicamente é iso, é un dicionario en que ti podes consultar as entradas e irte informando de distintos episodios, personaxes dun mundo inventado, mas evidentemente, outro precedente moi claro sería todo feito por Cortázar nas súas novelas, en Rayuela claramente, mas tamén en 62 Modelo para armar. En fin, o que quero dicir é que hai unha Rowling máis mainstream que ás veces non brilla a nivel referencial, que dis, bueno, isto podería non ter unha bagaxe lectora moi grande, isto podería terse feito así un pouco a fragas, e porén, nesta Rowling máis da xaccencia, dos laterais, do secundario, é realmente unha autora moi interesante e moi potente, a verdade. Non sei se o lestes no seu momento, ou o manual de Sí, Quidditch, que tamén saíra sí, nese momento. Nesta... Bueno, sí, No, eu lin a saga, eu lin a saga e a obra de teatro, eu non lin o axacente. Sí, Ademais, era un libro moi bonito e moi Sí. ben editado no seu momento. Tamén en Salamandra en castelán, en galego non apareceu, por desgracia. Nesta liña eu recordo ler o de Criaturas Fantásticas moito despois de ter lido todos os libros de Harry Potter, pero no seu momento, quero reivindicar aquí este libro, no momento de ler Harry Potter, houve un libro que eu, claro, que tamén o consumí como axacente a Harry Potter, pero que li moitísimo máis que Harry Potter, e o levaba sempre que íbamos á aldea os fines de semana, sempre o tiña nas maus, sempre o estaba manoseando, que era un libro que se chamaba O Diccionario do Mago, que sacou un autor, creo que é polaco ou algo así, que se chama, a ver, teño aquí, Alan Zola Kronsek, e que en realidade era como un libro de merchandising de Harry Potter, no sentido de que collía toda a mitoloxía de Harry Potter e aí iba explicando como se fose un manual, e en plan, había unha páxina dedicada aos homes lobo, había unha páxina dedicada á botánica, e eran explicacións moi finas de mitoloxía, como explicando as bases mitolóxicas con breves referencias de cando aparecían nos libros de Harry Potter, pero explicando toda a historia, que sería seguramente un libro que gustaría moito a xente que lle gusta o Baleiro Perfecto, eu penso, porque hai prácticamente unha parte dedicada a cada un dos capítulos que temos feito de fantasía. E con isto quero dicir que era todo o sustrato mitolóxico que hai nas novelas de Harry Potter, sí é interesante, está ben traballado, no sentido de que entronca cunha mitoloxía europea que todos coñecemos máis ou menos, e facer un libro enciclopédico estaba moi xa ao alcance de calquera persoa que lese os libros. En ese sentido pareceu prontísimo. Mira, estaba mirando agora, é do 2001 o libro. O sea, ainda iban polo cuarto libro cando xa sacaron un libro deste estilo, que a mí, repito, que me encanta, é un libro que me parece divertidísimo para calquera así adolescente que lle interesa a mitoloxía ou as historias así un pouco de fantasía. É un libro moi bonito. E que a mí unha cousa que me chama a atención dese fenómeno é que realmente tanto o libro de Quidditch como o de Criaturas Fantásticas foron sucesos de ventas moi importantes no seu momento, non? E non deixa de ter algo case revolucionario que Rowling convertese un bestiario medieval e un manual de deportes en un fenómeno mundial, non? Non sei, pareceme... Eso sí que me parece fomento da lectura. Pois sí que é certo, verdade? Nunca pensara desa maneira. A ver, eu tampouco, pero tampouco estou segura de que esos sexan tan fenómeno mundial como a saga en sí, O sea, non... Non, home, claro. Teñen o mesmo número de vendas e a mesma repercusión ao manual de Quidditch, non o teño tan claro, A ver, hai ate equipos de Quidditch que hai liga, creo, Ai, todo. sí, pero iso Que se tamén inspiran no sae das manual novelas. aquel, precisamente. Sí, por iso digo. Eu aquí non vou romper
bueno, lanza por Rowling, non, ni nada por el estilo, pero bueno, hai que ser cautos, non, a hora de afirmar, non, a certas cousas como é que ela non escribiu ese libro, porque un mesmo se coñece a teoría, sei a teoría do que di, non, pero bueno, ti ben o sabes, Pablo, é arriscado, non? Cando dicimos que ela non escribiu ese libro, e ademais metémonos en temas complexos de sociedade, de moitas cousas, non? De negarlle a un autor, ou neste caso unha autora, que ela non escribiu ese libro, é duro, non? Enténdeme. A teoría esta conspiranoica o que di é que ela non escribiu Harry Potter, que eso pareceme totalmente Sí, directamente tamén, sí, eso pues, claro. é brutal, non? Sí. O tema deste libro é certo que como lectores adultos que xa somos, e mesmo intentamos ler moito e estudiar moito, é certo que é un libro moi extraño, non? E aquí vou ao meu apoio, mesmo a esta teoría, non? É certo que é un libro que se sai moito da norma do que estaba facendo Rowling ata o momento, como dis ti, con unha documentación que non se corresponde para nada, e isto digo para ben e para mal, co resto dos libros da saga, para min. Claro, é que eu o que quería apuntar realmente non era concluir en absoluto que Rowling non fose autora, non? Penso que unha teoría que podía ser posible simplemente polo carácter de merchandising deses títulos, non? O sea, son bons candidatos para seren feitos por unha terceira persoa. Mais, a outra teoría, que cara o que me orientaba máis cara ao final, é a contraria. É que Rowling si é autora, mas que é precisamente nese formato onde brilla, non? Que esa é a Rowling boa. A mágoa é que, se esta segunda teoría é a potente, é que non se centrase máis nesa vía, porque, de verdade, non sei... Recuperad ese libro, volvédelo ler, porque é un libro moi interesante. Total, absolutamente. E tamén coincido na Lede o Dicionario do Mago, que é o mesmo pero mellor. É que non quero dicir que o escribiu esta señora, pero vaya. Libros que dicías ti, non? Esos libros que se poden abrir por calquera páxina e ler, non? Eu creo que eso é algo moi juvenil tamén, non? E sempre volvo ao tema dos dinosaurios, non? De que todos temos, cando somos máis mozos, o mellor, unha obsesión insana polas especies, por documentar. Creo que somos, por lo menos eu, fun moi biólogo no seu día. Logo, o mellor perdín todo este interese, ou non creo que non o perdín realmente, a verdade, pero sí que ese libro eu estaba fascinado con el. O sea, eu son un friki de cando collo pero pasoume con videoxogos, pasoume con tal, pasoume con películas, non? De estudiar non tanto a película, senón os bichos que saen nela ou ese universo que se crea alrededor desa historia, non? E probablemente por iso me guste tanto ou lle dea dando importancia ao world building, non? A creación de mundos nos libros. Pero eu estaba realmente obsesionado con ese libro porque, como a dis, é realmente bo. É moi bo ese libro en todos os sentidos. Eu levaba un riba como un manual. O sea, é que é un manual. Como un obxecto precioso tamén, por iso, porque polo menos a edición da Salamandra que eu tiña, supoño que tiñades vos, era moi bonita. Realmente tiña como un selo, verdade? Era granate cun selo, non? Claro, era unha falsa imitación do libro dentro do libro, que en teoría mordía, tiñas que telo pechado con un ferrollo porque senón era un perigo, non? E tiña como un falso autocolante que poñía Harry Potter, non? Como se fose a súa propiedade. Sí, o seu propio. Ademais había apuntamentos, non? Así como de neno, non? De escola, no propio libro dentro. Sí, é verdade, non o lembraba, sí. Pois sí, tiña apuntes de Harry Potter, en teoría, sí. Tiña apuntes do propio Harry, en teoría, de entes non sei que e tal. E comentarios que se deixaban entre eles tamén. Sí, estaba interesante. Bueno, pois eu vou dar a chapa pouco tempo, porque quero ir a máis punto por punto e comentade se queredes en cada punto que vos estimedes oportuno, pero san liarnos eu creo demasiado porque tampouco quero... O sea, porque sei que este tema dá pa moito hate normalmente e non quero pararme excesivamente. Eu vou falar de sistemas de magias, non? Eu son un fan dos sistemas de magias, son un gran fan en xeral da magia, pero son aínda máis fan dos sistemas de magias, porque creo que onde un autor demostra o auténtico friquerío, non? De crear algo original, de crear algo autocompetente, de crear algo que funciona, non? De evitar... Un bo sistema de magias evita, sobre todo, moitos deuses máquina, evita moita tontería. E aí, bueno, hai grandes mestres ao longo destas décadas, non? De ciencia ficción e fantasía. Agora está moi de moda Sanderson, como xa sabedes, do que eu son un gran fan e tal, pero é certo que os sistemas de magias, por exemplo, de Sanderson son un exemplo bastante perfecto do que se pode chegar a crear e do útil que resulta limitar tamén os poderes da magia, non?
a forza, por exemplo, sería o contrapunto, non? De sistemas de maxia que realmente non temos nin puta idea de como funcionan, non? Que realmente, eu, salvando distancias, que en Harry Potter si hai cousas que están explicadas, eu englobo a Harry Potter como un sistema de maxia, ou que ten un sistema de maxia moi feble, non? Un sistema de maxia que simplemente é a maxia probablemente máis popular, non? Aquela que non sabemos onde ven, simplemente facemos trucos de maxia, hai feitizos e hai historias, por ciencia infusa, conseguimos facelos, non? Vou falar primeiro un pouquiño da orixe da maxia en Harry Potter, que é un tema principalmente, refiro a orixe como de onde obtén os poderes os magos, non? E parece un tema amparado na xenética, nun principio. Sabemos que os fillos de mago soen nacer magos, e sabemos que algúns fillos de Muggle poden nacer magos, eu entendo que o mellor é que hai xenes recesivos ou algo así, e por iso pode pasar, inda que non queda moi explicado no libro nunca este asunto, sino me parece que ás veces hai como unha explosión espontánea de xenética e automáticamente es mago. E logo está a outra posibilidade de que de fillos magos vean a luz pois os que se chaman Skip, non? No mundo mago, que era, por exemplo, o conserxe do instituto de Hogwarts, non? Se a memoria non me falla, non me acordo o nome, pero era así. A mí non me importa moito pararme neste sentido, pero estamos todos de acordo en que eu creo o que se vendeu nalgún xeito no libro parece que é un tema xenético, o tema da maxia, que é herdado ou que ás veces ven dado, se non demasiado claro, pero eu diría que é xenético. Non sei se estades de acordo. Sí, de feito entra constantemente esta decisión en contradicción cos temas do libro. Sí, Do libro, efectivamente. Sangres puras e todo isto, sí. É É o gran problema, diría eu. É que no fondo vaise, o sea, en Harry Potter trátanse temas como o clasismo, Sí. por exemplo, a familia Malfoy, non? E todo sangre sucia e tal, o racismo e tal, cando realmente os magos en sí son un colectivo racista e clasista, non? Porque se ti vai basicamente por danza xenética, non? Entón ti só podes ser mago e pertencer ao que é o mundo de magos, un mundo que, por suposto, é secreto e reservado simplemente para a xente elexida, se tes xenes de máxicos, non? Entón, se non tes a sorte de selo, pois estás fora, fodido, non? Do sistema. Sí, totalmente. Estás fora. Non sei se fodido, pero dende logo estás fora do Bueno, mundo sí, fora, máxico, vamos, non? basicamente, sí. E que ademais hai un tema non só racista, senón segregacionista, non? Porque os Sí. esforzos que fan os magos para estar ocultos son unha barbaridade. E digo, tedes a tecnoloxía ou a maxia, se queredes, para facerlle a vida moito mellor a moita xente. Sí. Por que vos ocultades? Non, é que nos odian. Se sodes os máis poderosos do mundo, home. Non. Iso eu creo que entra dentro dos propios fallos o sea, o sistema de maxias levarános a falar moito das propias incongruencias, non? Que encontramos da maxia co mundo real, non? De Harry Potter e tal. Iremos comentando. Dime, Grava, perdón. E despois no libro de Harry Potter, o sea, na saga en xeral, non? Que quero dicir que hai moitísimas incongruencias. Ti podes crear un mundo que sexa unha champuza, que eu creo que é o caso, e que che saia ben e dar un pelotazo. Pero, por exemplo, co do mapa do merodeador pasaba esas cousas. Tiñan o Fredellós para facer travesuras, pero ninguén veu a rata. E ninguén veu que a rata realmente era o amigo Petir. Sí, o tema de buracos de guión, eu non quero meterme excesivamente, entendo, Pero quero dicir que eu creo que o da maxia e o dos sistemas de maxia ten moitos buracos de guión tamén. Sí, o sea, isto que vai, por iso dicía, un sistema feble que ademais conleva, cando un sistema é feble de maxias, conleva que pasen cousas malas nos libros. Polo menos é a miña experiencia en xeral coa maxia ou unha fantasía con sistemas que non están excesivamente ben cuidados porque ocorren Non estas estou cousas. de acordo, Hai un montón de sistemas de maxia super difusos que non resultan nada lastrantes para moitos libros, No Señor dos Anéis o sistema de maxia é super difuso. Totalmente, sí. O pobre Gandalf que non sabe moi ben que fai e que non fai. Curiosa, pero precisamente, creo que é difuso, pero non se intenta explicar. En Harry Potter o problema é que se intentan explicar en moitas ocasións o que fan. Ese é un problema. Para min, Creo que a diferencia en que no Señor dos Anéis nunca se fala da maxia en sí, quero dicir, o sea, nunca ninguén ten que explicar o que é a maxia. En Harry Potter, J.K. Rowling empeñouse en moitas ocasións en intentar explicar máis ou menos ou dar pinceladas de como funciona a maxia. Ese é o problema. Isto imos ver. Ou cousas que se lle ian ocorrendo, porque eu creo que hai cousas que directamente que se lle ian ocorrendo, porque é como as criaturas que tiran dos carros que te levan a Hogwarts, non? Que Harry ao principio non as ve, pero logo sí que as
ve porque logo estivo en contacto ca morte que veu morrer a Cedric. Bueno, a ver, Harry veu morrer a súa nai, veu morrer a seus pais, veu morrer a Quirrell, veu morrer unha chea de xente, pero, bueno... Pero pasou o curso pasado, Alba. Claro, é como... Claramente. Sigo para adiante, senón un sistema bello, no, o sistema de magia é un sistema bello, sabemos que aparece nas primeiras civilizacións e así o din, non? Isto é representado como chiscadelas na propia historia. Falan de encantadores de serpes, falan do mundo egipcio, falan de Salem, hai diferentes anécdotas, non? Eu creo que entra nun anecdotario no que máis ou menos todos o que ven sendo a nosa cultura popular sobre a magia existe, pero é un pouco está totalmente oculto e tal, eles incluso rinco en todo iso, non? Eu creo que aquí tampouco moita dúbida. Creo que hai un momento de Salem, acórdome que bromeaban con isto, non? De como elas congelaban o finxían morrer e bloqueaban o lume, xa estaba, non? Era un pequeno feitizo. Bueno. Sí, o sistema Merlín tamén como xefe da, o sea, como sí, o mago máis famoso de todos os tempos e os cromos de magos famosos, non? Todo isto son pequenas chiscadelas a que evidentemente un recurso, eu creo que divertido, a verdade, de Rowling, non? De intentar identificar de que realmente a pregunta case como un show de Truman, non? De que o mellor si estamos rodeados de magos, pero somos incapaces de chegar á súa sociedade, non? E sempre me parece un detalle humorístico, velo e realmente acertado, non? O sistema como tal, xa dicía, non? Moi lixeiro, non? Hai moi pouca información real sobre como funciona a magia. O sea, máis aló de como se ven dada, logo, tanto por arriba, non coñecemos todo o que se pode facer, nin por abaixo vemos que hai as súas limitacións, non? Coñecemos moi poucas realmente. Coñecemos tres moi concretas, estas son claramente citadas nos libros. Un é a resurrección plena, non podemos resucitar un morto, isto é algo do que se fai especial fincapé, e a min sempre me gustou que se fixera especial fincapé nisto, porque queda claro que nin Sirius Black vai volver, nin os pais de Harry Potter van volver, nin ninguén que morra vai volver, non? Ou polo menos non como pero, persoa. sen embargo, volven. Pero non volven como persoas nunca, como seres humanos. Iso sí. Poden volver, temos a pedra da resurrección, non? Que era a pedra que era un dos ítems máxicos máis famosos do mundo, e nin así conseguían voltar, simplemente era case un encontro, non? Con esas entidades ou con ese estilo. E máis, o choque de varitas, non? Todo isto traíaos, casi parecía algo moi, como se diría, grave, non era algo como se diría, adecuado. Logo tamén está a inmortalidade. Vese que tampouco se pode achar como tal. Hai fórmulas para estirar a vida, a propia pedra filosofal, a sangre do unicornio, pero todo isto conleva un alto prezo, din, para a persoa, non? E concretamente creo que no tema da sangre do unicornio, chegaban a dicir como que quedabas maldito de por vida, non? Algo así era. Algo curioso, este é no primeiro libro, non? Cando bebían esta sangre para manter vivo aí a Voldemort metido dentro do corpo de Quirrell, se chamaba, non, Quirrell, se chamaba Quirrell, non? Quirrell, si, o profesor. Bueno, e logo temos o tema, perdón, inmortalidade. E logo mesmo os propios os horrocruxes, non? Que podías dividirte a túa alma e tal, pero realmente non podía ser matado, podía ser aniquilado finalmente. Entón estas son dúas que levaba, resurrección plena, inmortalidade, e logo temos como limitación, así mentada gráficamente no libro, está a lei de Gump sobre transformacións elementais, que é unha das poucas leis absolutas que parece que se plantexaron no libro como tal. Nesta historia a única creo na lei é unha lei que rinde o mundo máxico, e hai 5 excepcións principais. Problema que Rowling só di unha explícitamente no libro, que é a da comida, que ven a dicir que a comida non se pode crear, simplemente se pode clonar, pódese replicar, podes facer ese tipo de cousas, pero non a podes crear da nada. É dicir, se un mago acaba nunha illa deserta ou nunha prisión, non pode crear comida, vai morrer de fame. Iso sí, se ten un pastel, pode replicalo infinitamente, parece, algo así. Non sei se hai algunha limitación máis aí, non está aclarado. A través desta, moita xente explicou teorías en internet e intentou indagar un pouco máis, non? De cales serían os outros supostos das excepcións da lei de transformación elemental de Gump. Eu que esta confirmo que seguro que é plena, que é a dos cartos. Por algún motivo os magos non poden clonar cartos, porque senón ademais non tería ningún sentido todo o sistema económico que nos plantexa Rowling no tal como o Banco de Gringotts e todo isto.
Entón entendo, non sei se estades de acordo, entendo que parece que no mundo máxico non se poden falsificar os cartos, polo menos copialos desta maneira. Non sei se... É interesante porque ao final é unha maneira para asegurar que o capitalismo siga existindo nesa Por sociedade, suposto. non? Por supostísimo. Justificar que haxa ricos. Claro, Sí, A claro. lei, tamén- a lei de Gump é a lei que é de Adam Smith, en realidad. Totalmente, totalmente. A Entón, lei de pois, oferta e a demanda. Evidentemente. De todas formas, Sí. sí que un pouco esta introducción desta lei é un pouco como tentar imitar a Asimov, non? Que a lei esta Sí, pode dos ser. robots, non? E todo o rollo. Pode ser, ademais é incluída nunha conversa, acórdome que a orixe desta Sí, sí. non está especificado no libro, senón que era unha conversa entre Hermione e Ron, non? Onde un lle preguntaba que fixera aparece mentada varias veces, acórdome dunha en concreto que era como que a nai non tiña nada que facer e fixo comida fabulosa. Hermione dixe, é imposible porque se non hai comida non podemos crear comida a nada, non? E tal. En fin, aquí habería tamén, ademais, parece, e isto engado xa eu, teñen algún problema coa alquimia, en xeral no mundo máxico. En plan, non poden convertir X sustancias noutras facilmente. Isto porque a pedra filosofal era un ítem brutalísimo e buscábano con mesura porque podía convertir, xa sabedes, o tema de calquera cousa en ouro, non? O sea, teña un poder de alquimia así interesante e parece que non, que eles non son capaces de convertir, por exemplo, este metal en ouro ou esta cousa en plata ou tal. Entón entendo que a transmutación de metais no mundo de Harry Potter ou é imposible ou é moi difícil, non? Entón entendo que podría entrar nestas excepcións. Logo hai unha serie de teorías, pero creo que son pouco interesantes sobre este tema, pero vaya, o que ven a dicir simplemente isto, non, é que eu vexo que houve un intento de achegar algunhas limitacións a maxia como tal, pero é moi case ridícula ou vaga, como mínimo, non sei que pensades vos, non? Recompilo, non? Resurrección, inmortalidade e lei de transformación de Gump. Son as limitacións que eu achei, logo falamos de varitas e tal, pero estas son as limitacións que eu achei, non sei se vos tendes en mente outras ou queredes A min, comentar. eu non lembro outras, a verdade, pero sí que me parece, aínda que ao final non quedase ben sistematizado, pareceme un esforzo interesante, non? Tamén entendo que é difícil, o sea, imaginade, poñedevos no suposto de que escribides unha novela de magos e de repente a cousa estoupa. E tes que escribir a toda velocidade unha saga que continúa coa presión editorial. Entón, é moi difícil ir sistematizando iso, non? E cando, pois, non sei en que libro están esbozadas estas leis, pero unha vez que as formulas, probablemente non teñas na cabeza todo do que falaches antes e non saibas o que vai vir despois, non? E penso que, a pesar de todo, esas leis que citas sí que se cumpren con bastante adecuación, non? No, é que evidentemente, claro que se cumpren, se son as únicas que hai. Jodería que non pudieras cumprir 3 leis de mierda no teu libro, claro. Evidentemente. Pero que son 3 leis claramente, as leis da tensión narrativa, a lei de as necesidades materiais, sabes? Claro. A de non resurrección porque senón que morra ninguén, o sea, non hai consecuencias, non podes facer non podes facer comida porque senón non ten sentido que vayan de excursión por aí, sabes? É como Exactamente. Logo aquí entraría, se queremos falar, bueno, non vou falar eu, pero o que comentabas antes da tecnoloxía, non? Todo isto de que realmente viven, é un pouco raro o descoñecemento que os magos teñen do mundo magel de cando en vez, non? De porque non hai un acercamento un pouco similar ou tal. E mesmo creo que chen a dicir que non hai electricidade no mundo mago. Sí, Creo que tamén sí. Os magos serían un pouco como os británicos, non? Con Europa. Amplía información. Sempre se dixo que había un certo nacionalismo británico nas cousas de Harry Potter e que tiña un certo sentido no seu contexto político, que a mí se me escapa por outra banda, pero que algo había por aí. Pola vía quitáis dos colexios privados e toda esa tema. É o aislacionismo Pode ser. así do resto de Europa, non? Non, bueno, sí, supoño que con Europa tamén, mas tamén simplemente a unha reivindicación dos símbolos da clase alta angloparlante, digamos, non? Pois evidentemente outras etnias, outras linguas están excluídas, non? Están borradas do mapa político do mundo de Harry Potter, pois non hai magos que falan linguas célticas, non? É un pouco rechamante. Sigo avanzando un pouquiño máis, xa rematando co sistema de magias, non? Para non liarnos excesivamente. Varita sí, non? Como poño aquí, pero tamén varita non. Isto é algo que a mí nunca me quedou moi claro, a verdade, nin creo que a ninguén.
Evidentemente os magos xeralmente necesitan varita, e parece un ritual o de obter a varita ali en Ollivander e bla bla bla. Tamén parece o único vendedor de varitas do concello de onde vivan do Calexón de Agón. Pero vaya, un tipo que debe estar riquísimo, porque xa que é o único que as vende, o tipo debe estar forrado. Non queda moi claro cal é onde acaba o poder con varita, perdón, onde empezou a poder con varita e onde acaba o poder sen varita, non? O sea, vemos que Harry Potter chegou a facer feitizos bastante potentes sen varita, pero semella que en xeral é precisa varita sí ou sí, ademais este intransferible entre magos, bla bla bla, ainda que logo vexamos que as veces se utilizan, pero non o 100% potencial, etc. Vese que hai unha relación evidente entre varita e mago, e logo tamén, por suposto, as divinas palabras, non? Como digo, do latín do pau, que utilizan para decir a cousa. Isto fai tamén, entra un pouco no sitio de que ás veces hai algúns feitizos que precisan palabras e outros, como son os putos cracks, así en plan Rambo, van tirando desmayos, pero non fai falta decir desmayos. O sea, está interiorizado e como deben, só con repetirlo na cabeza debe chegar. Nunca se aclara moi ben, non? Onde están os límites entre varita sí e varita non. Pero vaya, como anécdota, contaba así para seguir contextualizando. Non sei, Rodicio, ti como ves este punto? O das varitas parece interesante. Sabes por qué? Porque eu en xeral non teño moito problema coas inconsistencias do sistema de magia de Harry Potter porque non me parece porque me parece como se fose un adornos de world building en realidade. Non entroncan coa trama, non afectan tanto os personaxes, como que son cosas que acontecen mentres os personaxes teñen os seus problemas de verdade. Claro. Agora ben, o das varitas sí é problemático porque sí é un dos elementos centrais, se os recordades no sexto e no séptimo libro, todo o tema da varita de Salgueiro e todo isto. E aí sí que ves un pouco as fraquezas do argumento. Quer dicir, se convirtes un elemento máxico e as súas limitacións, o que podes ou non podes facer en parte da trama, sí que require que o expliques ben. E como non pasa, quizáis é das partes máis frouxas dos últimos libros, toda a trama da varita que estaba enterrada e non tal, porque como, pero se está facendo movidas loquísimas en varita, como a quen lle importa, sabes? Sí, aí sí que me parece problemático. Porque ao final do libro, eu creo, volvemos ao tema, non? O mellor o que decía Pablo, mellor ela non tiña moi claro como iba a acabar esta historia, e ao final focaliza brutalmente o tema nun elemento máxico como é a varita é importantísimo e ainda non temos moi claro como realmente funcionan o lector, non? Ou como poderían chegar a funcionar o tema da varita Salgueiro. Bueno, sí, porque, por exemplo, perdón, solo por comparar, no cuarto, ao final do cáliz de lume, cando descubres que todo foi un plan para que Voldemort reunira como unhas cousas moi random, non resulta problemático porque como se fose unha lista, unha receita e tiña que xuntar estas cousas e esa é a premisa e entón dá igual, quer dicir, esa é a premisa, ten que xuntar esas cousas porque así é o feitizo, e punto. A ti non te resulta chocante porque podían ser esas cousas, podían ser outras, efectivamente, pero dende o principio te din que son estas, entón, pois xa está. Pero o da varita é como que tiñas unha serie de normas moi vagas e de repente son super importantes esas normas tan vagas que puxeras. Sí, certo. Logo tamén, perdón por seguir, un pequeno apuntamento, moi concreto, pero que a variña esta é de Sabugueiro, non de Salgueiro. É Sabugueiro. Sauco, non? Sí. Sauco. É Sabugueiro. Sí, claro, Sabuco non é Salgueiro, non é Sauce. Que grande. Sí. O que? Sí, non sei. Hai discusión, discutimos filolóxicamente ou xa non? Como que irades. Que claro, o Sabuco é o Sabugueiro, non é o Sauce, claro. Sí, Sabuco, sí. Sí. En fin, sabemos, ou polo menos no libro enténdese perfectamente que os estados mentais alterados afectan o poder do mago. A depresión de Ninfadora, non? No que nun momento dado perde os poderes máxicos, como que di que non é capaz de usar feitizos. Isto é unha depresión primeiro por perder a Sirius Black, logo por non ser capaz de... Bueno, creo que estaba enamorada de Lupin e non han correspondido porque el tiña medo, bueno, o típico esta aventura da morta. E tamén, por suposto, os enfados de Harry Potter. Como facer que a súa tía acabe flotando no aire, non? Sen querelo, non? Entón entendemos que non son plenamente, a veces os magos non poden chegar a controlar totalmente os seus poderes, dependendo da situación mental. Ademais, tamén algúns feitizos teñen relacións cos propios sentimentos, non? Mentais ou tal da persoa. No caso Patronus é un sentimento moi cursi, non? Porque como momento máis feliz da nosa vida o relacionámoslo cunha persoa ou con un sei que tal, esa adquire unha forma animal de que nos recorda esa persoa.
No caso do Patronus, é un feitizo moi bonito conste o Patronus, pareceme un feitizo super original. E logo tamén en plan psicopatía o Cruciatus, porque para aplicar o Cruciatus tes que ter unha gana de facer dano e mesmo de gozar con ese dano, polo que lín últimamente. Entón, bueno, vese que hai unha especie de recorrelación entre mentalidade e maxia, por lo menos en algúns casos, non? Mais hablo do de sempre. E por último, eu xa vos deixo así co sistema de magias comentado, e comentades o que quirades e pasades a outra historia, por suposto, ou comentamos algo disto, pero que é a morte e o amor. Son dous elementos extra máxicos, pero que están todo o tempo flutuando por Harry Potter, non? Por un lado, porque moitísima de drama de Harry Potter xira alrededor da morte. Tanto as reliquias da morte, non? De seguir, de intentar alcanzar certa mortalidade ou certa posibilidade. O tema do primeiro libro, non? Todo estamos o rato de Voldemort vai volver, non vai volver, está morto, está así morto, está tal, Sirius Black, non? Hai esperanza de que volva, non? Porque atravesou ese enigmático velo que nunca queda moi claro que é bla bla bla. Hai unha relación coa morte importantísima en longo do Harry Potter. Mesmo a longevidade dos magos, que non sabemos moi ben canto duran os magos. Evidentemente viven máis que os humanos normais, porque sabemos que Albus Dumbledore, por exemplo, é máis bello que o humano máis bello, non sei se me explico, pero creo que sí. O sea, vemos que teñen algún tipo de longevidade bastante máis grande que o tema dos humanos como tal. Non é un problema, isto dase por seguro e ninguén lle pasa nada, non? Pero parece que sí. E o tema logo está un tema aí un pouco no aire, que é o tema das fantasmas, que nunca queda moi claro que son, non? Creo que aí acórdome de que Severus Snape dicía algo como que son unha mera sombra do que foron, non cría que les tivesen vida excesivamente propia, parecen atados a un mesmo sitio, etcétera, etcétera, non? Pero dende logo non están vivos, pero tampouco están mortos, non? Pero a presencia deles é algo recurrente no libro, e mesmo Harry Potter, acórdame que chega a preguntar, non? Non pode ser que Sirius volva como fantasma, o cal se lle nega. Non estou moi claro, non me acordo a excusa que lle poñían, non? Pero non podía ser. Entón, eu non sei se queredes falar os fantasmas a min sí que algo que me chamou sempre a atención en Harry Potter no universo, e nunca me quedou moi claro a súa implementación a nivel máxico. Mas están aí, non? Non sei. A mí, por exemplo, me parece que está guai empregar os fantasmas como testigo dun delito, que é o que fan no segundo, por exemplo. Sí, moi inteligente. Era Mirti la... Como era? Mirti la Llorona, non? A Choreiras. Sí, a Choreiras, non sei. Bueno, pois a base é o amor, e fronte a esa morte temos o amor, non moitas veces, non? De que se fai un pouco Interstellar aquí o discurso de Nolan, non? De o amor é a forza que todo move, o destino lévanos, non? E non hai nada máis forte co amor dunha nai para proteger o fillo, unha maxia máis pura que a máis pura e a máis maxia, como a chamaban? Había un adxetivo que eles utilizaban, non sei se era pura ou era, non me acordo, antiga, maxia antiga, chegaban a dicir que era o propio amor, non? Que o protexe da maldición asasina que era o abada que daba e tal. Bueno, hai evidentemente unha constante, eu creo, un amor en xeral en Harry Potter, non? Para os feitizos máis importantes, creo, por exemplo, Patronus, non? Que é un feitizo super importante, adquire esta forma, non? A través do amor e tal. Eu sempre o bien aí, non? Aparecen como dous cousas semi-místicas en ambos casos, non? Que nunca nos chegan a explicar exactamente, por un lado a morte, por outro lado o amor, como funcionan en relación coa maxia, pero eu si vexo que están interrelacionadas no fondo e no trasfondo. Entón, xa con isto acabo e deixo vos a vos comentar o que queirades e xa para adiante. Sabes, estaba pensando agora que en realidade a maxia de Harry Potter case nunca é divertida. Sabes que o problema que ten é que como está engarzada nun sistema educativo, consideran como clases, case sempre ten un punto case burocrático e estar relacionada cos outros elementos que aparecen na obra ao mesmo nivel de, que sei, das normas de como funciona o colexio. Non... Sí. Cando aparece algo místico ou algo así medio misterioso, normalmente é tratado como, bueno, así vai ser un elemento desta narración en concreto, pero non o tomedes moi en serio porque normalmente a maxia aquí é como se fosen, non sei, as normas de como cando hai que
cando hai que comer, que vestir en cada clase, sabes? Unha cousa así. É que curioso como ás veces eles mesmos no universo de Harry Potter tienen un coñecemento da maxia e confían moi pouco en que haxa máis maxia. Non sei se me explico, pero o sea, como que non, o tema do amor, non? Do de que protexeu a Harry Potter aquela noite, o que pasou e tal. Eles nunca chegan a querer moi ben en que, o sea, creen nesa cousa un pouco de milagro, non? De non sei que, pero se me pareceu rechamante un pouco no que creen os magos, non? Ou como ven eles perciben a fe nas cousas. Vaya, o sea, non, A mí nunca sempre me chamou a atención un pouco na liña do que apuntas, que case non hai feitizos en Harry Potter. Hai como 3 ou 4 así como de fondo do armario e logo non continuou. Únicamente no libro do Príncipe Mestizo, sí que no libro aquel de Snape había como unha serie de feitizos moi underground, con resultados moi moi horrendos. Sí, A mí flipábame esa parte, non? Como, ben, a isto é o que vin a este libro, sabes? Pero logo non tiña interés, non? Como, vou facer unha novela de magia, pero non vou falar de magia. Creo que hai unha lista, que non sei se chegaban a 20 ou algo así, non? De que se menciona ou son nomeados ao longo do libro. Sei que separan, isto xa como dato friquísimo, sei que hai feitizos, encantamentos, maleficios e maldicións. E dentro das maldicións estarían as imperdonables, que son 3, como sabemos. Sí. Cruciatus, Imperius e Avada Kedavra. Pero isto non é algo excesivamente desenvolto, como decíamos. Por iso digo que é un sistema tirando a feble, porque realmente pouco sabemos, en plan, da maxia de Harry Potter. Mais aló de que vemos que é aplicable, vemos que a fan, que tal, pero non temos moi clara nunca as súas limitacións nin as súas posibilidades. A ver, igual son magos como o Mundo Disco, que son, o sea, o máximo poder dos magos é non facer maxia, non? É verdade. Pode ser. Pero non é o caso, é que a movida é que é eso, é o que dicía Pablo. Por exemplo, hai o conxuro de desmayar a peña e sempre é o mesmo conxuro. Entón, cando de repente se imaginan este de Snape que como que lle dá a volta ao corpo e se te sae a carne de dentro para fora, dis, buah, isto está guapísimo, por que non están facendo isto todo o tempo? Sí, é inexplicable, sí, é o que ocurre, non? Pero iso creo que entra mesmo xa non porque aquí todo falei da maxia mostrada. En xeral, non, da maxia que nos ensinaron, pero o problema de Harry Potter creo que moitas veces é a maxia non mostrada, é dicir, é que dicis, pero por que non hai máis? A onde chegades? Ou por que, o que diste? O desmayos, puto desmayos. O sea, máis claro, os vos utilizan desmayos, os malos utilizan a morte, o sea, directamente, Avada Kedavra, estás fora, que o feitizo máis OP que vin nunca. Poned los tasers en desmayar. É que joder, en plan. Entón aí, claro, dis, a ver, pavo, eu non sei moi ben de que vai este xogo, non? Pero algo falla, non? Eu creo que iso, de que o que vemos está ben, funciona, pero que se te paras 15 minutos a pensar, dis, coño, pero non hai máis feitizos que este, non? O sea, cantos hai? Porque aquí hai unha biblioteca enorme, chea de biblioteca prohibida. Que con hai aí? De busos porno ou algo así? Ou é un hentai? Ou guardado en diferentes volumes? Ou non entendo, porque... Hostia, Carlos. No, é que é absurdo. Oxe, estás por escalar, Pois se sacaste o nazismo, hentai e todo, tío. Pero que é curioso, porque se falan... Pero pensade eso iso. Falase 3 maldicións imperdonables. Que coño hai na biblioteca prohibida? Se só hai 3 feitiços. Receitas de cociña moi raras. A única maneira de facer pan con maxia, sabes? A receita da Final Fantasy XV. A receita da paella de James Oliver. Debe ser. Non sei. A miña conclusión simplemente iso. É un sistema de maxia que funciona, conste, é o que di Rodicio. Eu creo que funciona no libro. O sea, ten unha cabida e no fondo cando eu bolín nunca me plantexou excesivas dúbidas do que estaba a acontecer. Pero, eu creo que cos anos sí, creo que está quedando un pouco raro, un pouco, o sea, se o plantes as 15 minutos, de verdade, se o pensas as 15 minutos adultamente, pues dices, isto aquí hai algo que non funciona. Non funciona a nivel lógica externa. A nivel interno creo que o libro funciona. A maxia é adecuada para cada nivel, inda que iso leve a evidentes deuses máquinas continuos ao longo de todos os putos libros. Iso seguro. O sea, é que é un deuses máquina continuo, Harry Potter. Pero bueno, iso xa entra noutro sentido que o do guión, non da maxia exactamente. O sea, a maxia é dada a facer deuses máquina e o sistema que utiliza J.K. Rowling para facer deuses máquinas continuos. E aí, por exemplo, xa non é un deuses máquina concreto, non? Pero o poder da maxia, comentaba onte con Rodicio, o tema dos viaxes no tempo, que é algo, un poder brutal
que está aí, pero que nunca volvemos a ver del porque non convén ou non ninguén que se quere aplicar, non, Guillermo? Eu, de todas maneiras, en relación ao que comentas, falamos de que non hai tanto un problema de world building relacionado coa maxia, porque ao final a cousa tira para diante, non? Sí. Eu estou de acordo niso, pero sí que é certo que eu cando lía, pois tal vez igual non reflectía moito sobre por que isto, por que outro, igual non facía reflexións moi fondas, non? Mas sí que dicía, por que non hai maxia? Cando van chegar os feitizos, non? Entón, máis que un problema de... Pois sí, de world building ou de coherencia ou así, é case un problema de decisións autoriais, non? E isto permíteme ligar con outra cousa que tamén penso que vai por aí, que é a cuestión do protagonismo. Que é que, visto o trío protagonista, sempre me pareceu unha moi mala decisión, e parecíamos no seu momento, que Harry Potter fose protagonista, porque pareceme un protagonista co que é moi difícil empatizar, non? Porque constantemente estás anunciando que o mago elixido, o escolleito, que vai vir mudar o mundo da maxia, mas son moi poucos os momentos en que o vemos facer algo extraordinario e cando fai é case por acción de outros, non? Pois porque ten este feitizo de amor que lle veu da nai que o protexe, porque herdou unha escoba de non sei cantos trillóns de euros, non? Sempre hai como... Nunca o vemos facer algo realmente increíble a nivel de capacidades. E sempre me preguntei por que non Hermione é a protagonista, non? E volvo aquí o tema do feminismo, que penso que co pasaxe do tempo fíxose non tanto un problema como unha mala decisión, non? Que penso que hoxe Harry Potter sería moito máis rescatable, moito máis valioso se estivese protagonizado por Hermione, que ao final é quen realmente sabe, quen se esforza, quen fai cousas abraiantes. Eu creo que non. E vouche dar a miña opinión de por qué. Harry Potter funciona moi ben como protagonista porque calquera podería ser Harry Potter, porque non fai falta ser moi listo, non fai falta facer grandes fazañas, entón por iso tamén funciona moito a nivel de vendas e a nivel de lecturas, porque non necesitas Hermione, pois é medianamente superdotada, é unha persona supertraballadora, superestudosa. Claro, cun protagonista como Harry Potter que está aí a medio camiño, e iso funcionan máis en máis sagas e en series e O que todo. estás a dicir ten como un reverso moi triste, que como todos somos uns malditos mediocres e buscamos a alguén que sexa un pouco peor que a nós, non? Pero é real, o sea, despois Sí, depende non, da pero lectura somos, non? que queiras dar, se queres ver o vaso medio cheo ou medio vacío, calquera mediocre pode chegar a facer cousas grandes, pero realmente eso non é distinto do que pasa no Hobbit, por exemplo, e do que defendía Tolkien dos héroes por necesidade e de que os pequenos son os que poden cambiar o mundo. Con Sailor Moon pasa algo parecido, a protagonista nin é a máis lista nin é a mellor, pero é a protagonista. É unha nena chorona que non quere loitar. Quero dicir, entón, realmente, eu creo que eso está buscado, que o protagonista sexa así e que sexa el. Logo que se amparen certas amizades que teñen certas características, sí. Estou de acordo no xeral, Alba, mas sí que penso que moitos deses casos de heroes por necesidade, o heroe comeza nun punto moi baixo, mas sempre acaba superándose, chegando a uns lugares aos que nunca aconteceu, non? Pois pasa con Bilbo, que desde o comezo Gandalf dille ti tes algo no teu interior que aínda non coñeces, non? Entón, esa aparencia de mediocridade, ou se queremos unha palabra menos connotada, pois de, non sei, de falta de talento inicial, acaba sendo falsa, precisamente, non? Realmente sí que eran capaces de chegar a un extremo maior. Mas con Harry Potter, digo isto desde a perspectiva dun lector de moi poucos anos, cando lín, non? De todas maneiras, ela establece, a autora establece por que iso, porque eso saía tamén nas pelis dicíndolle, salía Hermione dicíndolle a Harry Potter o de eu son libros e intelixencia, pero ti es moito máis, ti es valentía, ti es a amizade, ti es amor, quero dicir, aí está unha cuestión que ten que ver cos valores que se queren priorizar. O sea, entón... E conste que Harry Potter non era mal mago. Quero dicir, o sea, evoluciona e chega un punto no que se bate con Voldemort. Acabou sendo policía. Podría ser que un mago que incluso como Auror nos libros posteriores, enténdese que ele é un bo Auror, en plan, enténdese que un tipo que controla de todo isto, non. Pero bueno, entendo que dicías. O Messi da maxia, non? Non sei se o Messi da maxia. Pero... ademais porque
dende a perspectiva narratolóxica, puramente narratolóxica, se o personaxe máis listo do colexio é o protagonista, como que non ten retos que superar, é como, ok, sabes, en plan, a perda filosofal, bueno, Hermione deuse conta na páxina 15 de todo tinglao e como era a protagonista e ninguén lle levaba a contraria, pues solucionou, no, fin do libro, sabes? Vos non Sí. tivestes problemas de identificación con Harry Potter no momento? En comparación Sí, pero como teño problemas de identificación co protagonista de como cocía a vostra madre ou como, sabes, quer dicir, o protagonista normalmente é o pringao, non te tes Sí. que identificar con el, senón que el é o que, a base de non ser moi bo, fai avanzar a trama. Home, pero en literatura infanto-xuvenil é todo o contrario. De feito, vos mesmos apuntabadelo antes, non? Que estas novelas de construcción o que buscan é que o adolescente se proxecte e faga o progreso co protagonista, non? En fin, que tampouco vou morrer Pero non neste outeiro, pero pero... non co asuma como propio, Quero Pero sí dicir que o fai, non? que se sinta identificado en certa medida, pero non necesariamente tes que asumir como eu tamén faría isto, ou aparte que hai moitos prototipos en Harry Potter, porque está, por exemplo, outro que podía ter o destino de Harry eran ou el ou Neville Longbottom. Entón, entendes? Quero dicir que hai moitos personaxes, podes te sentir identificado con Ron, podes te sentir identificado cos irmãos, podes te sentir identificado con Hermione, podes te sentir identificado con varios. Hai un espectro amplo cos que te Claro, podes como sentir ves identificado. Digimon e te identificabas co prota ou con algún dos amigos do Claro. prota, sabes? Como... Sí, home, pero o que estamos a discutir é a elección do protagonista. Pero bueno, Xa, pero que unha cousa respecto totalmente que para vos funcionase. Eu pensaba que iba a ser un fenómeno máis generalizado, non? Mais igual é simplemente un tema personal, que a mí non me funcionou no seu Que a Pero momento. unha ninguén lle cousa- cae ben Harry Potter. Neville pero funcionoume moito mellor, por exemplo, non? unha cousa é a que en ti escollas de protagonista e outra cousa é que te poidas sentir identificado nunha parte co protagonista e noutra parte con outros personaxes. Non ten por que haber unha identificación absoluta. Hai Claro, pero certos o que quero aspectos dicir é que o arquetipo de Harry Potter... Porque a proposta que te proñías era que fose Hermione a protagonista. E podría ser unha muller a protagonista de Harry Potter, evidentemente, non hai nada que... O sea, podría ser literal. O sea, cambiar os Sí, pronomes non prácticamente pasaría non tienes que absolutamente cambiar moito máis. Pero o que quero dicir que o arquetipo de Harry Potter é moito máis habitual no que pode ser unha relación juvenil porque facilita que avance a trama, facilita as relacións co outros personaxes, mentras que o arquetipo de Hermione, que é a rapaza que é moi lista pero ten problemas en leválo á práctica ou ten problemas en tomar acción, é moi difícil que se xa a protagonista, porque non fai nada. Bueno, propoño abrir un melón máis, que entendo que pode ser o do machismo puro, non dentro desta historia, se vos parece. Podemos escollelo así. Ou Eu ia por aí, de feito, Sí. co comentario, pero a cousa desviouse. Continúa, entón. Tira a colla por aí. Non, sen máis, unha cuestión puramente histórica, non? De que hoxe en día chama máis atención que non optase por un protagonismo feminino, cando existía ese contraste entre talentos. Pero, bueno, esa cuestión quedou debatida, non? Mais sí que en xeral penso que en Harry Potter, lido desde a actualidade, vemos que as mulleres ocupan roles moito máis secundarios fronte ao home que é sempre quen toma acción, que leva a cabo as tarefas heroicas, non? Sí. En ese sentido, Incluso- avellentou moitísimo. Incluso o feito de que Hermione remate con Ron, non? Parece tamén bastante machista, como que o destino dunha muller é casarse, non? Se xa unha muller capaz como Hermione é alguén que está destinada ao éxito, o seu objetivo é casarse con Ron e ter unha familia, non? O non poder ser ela independente, non? Ou facer unha carreira que non implique unha vida familiar. Sí, Sabes? porque cales son as virtudes de Ron, que é un Claro, personaxe claro, horrible. claro, Pero- aparte de eso, que unha das rapazas máis intelixentes remata cun tipo, pois non sei se aí pretendía facer unha crítica a algo, pero Non un sei, eu pouco creo sempre creo que a visión, ademais, do mundo de Harry Potter en xeral é que un supermundo super tradicionalista. No tema da Sí, familia. Ultrafamiliar, ademais, ao final é unha celebración da familia, non? cerrados, o sea, eu sempre dixen que a verdade hai, incluso eu cando lía de rapaz, chamame moitísimo a atención, de decir, pero non fan nada que non sexa en familia, ou, sabes, nunca entendí moi ben o concepto que quiso transmitir Rowling co tema, perdón, do aspecto familiar dos seus, o sea, é tradicional puro, non? O sea, é super cerrado o tema. Que Potter soña con ser ou xogador de fútbol ou policía, tío. Sí, totalmente, ¿no?
Eu creo que ela, o que pasa é que non estou segura, porque houve unha época na que seguía bastantes as polémicas da autora. Eu creo que ela dixera nalgún momento que Harry debería ter rematado con Hermione, pero que quería romper ese esquema. Mm. Entón, pois que o bueno, isto a teoría que teño Sí. eu, de que foi Ujú. improvisando un pouco según foi avanzando. Pero eu Sí. creo que ela chegara a pronunciarse sobre iso, non estou segurísima 100%, pero sí que creo que ela dixera algo deso, que de Harry tiña que ter rematado con Hermione, pero que, bueno, que Quiso un fuxir pouco ela por mesma, non, do tópico. claro, un pouco por fuxir do arquetipo, non, Sí, Bueno, pasa esto un abre pouco o isto. melón. Sí, sí. Perdón, redición. Digo que isto abre o melón das ucronías que Rowling se fai coa súa propia. Hostia, sí. No, estaba pensando en Star Wars tamén, que parece que se intenta ao principio plantexamos, ¿no? O concepto héroe versus bueno, con Leia, e logo vemos que non, que total vaise polo o triángulo amoroso realmente non é un triángulo amoroso, senón que Leia está namorada de Han Solo, ¿no? E todo isto. Ese triángulo non digo que sexa parecido porque non ten nada que ver a relación que se establece entre os protagonistas co de Harry Potter e tal, pero si ves ese puntiño, non? De que ti dis como espectador, estos acaban xuntos fijo, pero logo ves que realmente non era esa. Non sei se era a intención inicial, pero bueno, ves aquí que non foi a intención. Al final mudou cara a outra. Se ese é o motivo que for, claro. Interesante. Sí, Máis e cousiñas Harry por aí. acaba coa irmá do seu mellor amigo. Unha cousa todo, Sí, todo é queda que na digo, casa. volvemos á endogamia bestial que se amosa no. Bueno, acaba sempre coa xente dos mesmos cursos, ou do mesmo tal, ou da mesma quinta, ou non sei que, sempre é moi O raro que todo. acontece nun instituto privado, ao final, non? É o esperable. Sí. Totalmente. Eso non comentamos, non? Pero o número de magos reais que hai no tal, non? Porque si sabemos que hai como 3 colexios no mundo, ou en Europa, pero entón das a entender que realmente hai poucos magos no mundo. Isto é algo Non, hai pila, hai colexios por todo o mundo, Hai pila de colexios. Os que van os tres magos é porque son os europeos, pero despois hai colexios en Estados Unidos e hai colexios en toda Pero parte. Pero iso que son 10 máis? Joder, pois hai... Sí, igual unha cousa así, supoño. Joder, pero 10 institutos hai nalgún concello, que me sei eu, no concello de Pontevedra, por exemplo. Sabes o que quero dicir? Diso a nivel mundial. Vale. Sí, a nivel mundial digo que o número de magos debe ser pequeno en comparación Sí, ao mundo de foi o que pensei eu. humanos. Bueno, é mínimo inclusive. Non, pero bueno, este é outro tema que se me acaba de ocorrer e non vou abrir ese melón. O que si credes en relación con este machismo, xa imos rematando, é o tema de JK, non? De que non amosase un nome nas cubertas nas capas dos libros. Non sei se estaba relacionado, entendo que sí, de fuxir un pouco de amosar que era muller para que tomara máis en serio no mundo editorial, non? Algo que era habitual ata non, bueno, mesmo se podería ocurrir, non sei se vos que estades máis conectados co mundo Eu creo editorial. que escoitara no seu momento, pero isto tampouco podo aseguralo 100%, é que a editorial que lle dixera, porque ela presentou a Harry Potter como a varias editoriais, unhas 12 ou así, é que houbera un biopic. Creo que no biopic saía iso, que ela presentara a Harry Potter a varias editoriais hasta que finalmente lle aceptaron a obra. E ela falaba iso, que pensaba que escribira unha obra que só lle gustara a un familiar e a non sei quen máis. Entendo. Despois que a editorial para asegurarse certas vendas ou que non houbese problemas se poñía o seu nome completo e se sabía que era muller, que lle fixo pois poñer as iniciais e así non se sabía e para que iso non influíse nas vendas. Creo que non foi algo que saíu da autora motu propio, Sí, Eu exacto, sí. iso. E Ao por final último, o protagonismo de Harry Potter vai por aí tamén, non? Poñer Sí. por tema de vendas e por tema de cálculo mercadolóxico, dicir, se poñe unha muller de protagonista é moi probable que non sexa un bon, non? Ou que non fose naquela altura. Hoxe outro galo cantaría. E por rematar xa, Non agora sei, sí. non sei ata que punto cantaría outro galo, tamén che digo. Non sei ata que punto cantaría outro galo. Sí, teria Sí, sido tes razón, tes interesante, razón. unha proxección. A verdad que molaría, poder comprobar iso. Último punto, agora sí. Isto vai ser rápido, dámonos un minuto cada un, como moito, para que nos expliquemos entre nós, ou nos contemos entre nós, o noso momento favorito e o noso blooper, o momento máis ridículo de Harry Potter. Bueno, pues por poñer os dous puntos aquí confrontados, non? Alba, momento favorito e momento máis ridículo deste A ver, mundo. o meu momento favorito seguramente sexa cando van voando no hipogrifo e el máis Hermione, bueno, a min
favorito é O prisioneiro de Azkaban, e cando el entende que se ve a sí mesmo, entón que vai ser capaz de bueno, de convocar o Patronus. E ao mesmo tempo o momento máis ridículo que me parece da obra. Ao mesmo tempo Es conviven. que ya lo hice, entonces ya lo sé que lo voy a hacer, Exactamente, básicamente. perdoso do abo. Rodicio, con que quedas ti? A ver, o meu momento favorito probablemente sexa o principio do primeiro libro, penso que está moi ben e está moi ben escrito. Ademais, o sea, é no momento no que chega Hagrid e lle digo ti és un mago, Harry, ti és un mago. E o momento máis ridículo penso que é a morte de Cedric Diggory. Robaches Que asco de momento, tío. Se queres digo outra, pero No, Pues está ben, teño ese era o meu momento favorito. Teño outros. A morte de Cedric Diggory para min ten ata un punto de slapstick, unha cousa como de veña empuxada este que é o máis pringado polo portal para que palme, sabes, en plan usando como de cebo, unha cousa a mí me parece graciosísimo. Pablo, ti que? Eu vou facer un pouco de trampa, porque ridículo non tampouco teño así nada tal, pero dous momentos ou cousas que me gustan quedaría un co libro ese de Snape cos feitizos raros, co Sectusempra tal, e outro o momento dos caramelos estes de sabores e toda a descripción dos xogos das gominolas, estas cousas, non? Gústame moito, parece que está moi ben. Darío, ti? É que, a ver, eu ia dicir que o momento favorito era a morte de Cedric Diggory. Pero non polo que o feito de morrer, senón polo tema das consecuencias que hai. Pero vou cambiálo despois das palabras de Rodicio e vou dicir o meu segundo, o meu primeiro tamén, que é o tema dos mundiais de Quidditch, que eu creo que son bastante graciosos, non tamén no tema do libro. E mostras un pouco pois como é todo un pouco a sociedade así de magos, non? Ese, eu creo que sí, do meu favorito, porque eu creo que como momento máis festivo dos libros, non? Podería ser. E logo o meu momento máis así ridículo, non sei, é que hai moitos, pero a min o tema este do primeiro bico de Harry e tal con Ginny parece un pouco forzado, e o de Ron e Hermione, eso xa parece un plan, venga, hombre, sabes? Pois iso. Eu o favorito, estou concordo con Alba, O prisioneiro de Azkaban, parece un libro, non sei, a mí sempre me gustou moito, ainda relín hai pouco, pareceume un libro bastante guai. E aí o momento favorito sería cando Harry Potter, cando Harry coincide con Sirius, entérase de todo, non? O sea, tan os cabos aí que había nesa familia, atopa unha familia de verdade, que era neste caso Sirius, non? O seu padriño. Sempre me pareceu así como moi bonitiño, non? Sobre todo enlazando xa con que ao principio do libro era o can negro que lle aparecía aí na rúa, non? O sea, intentaba contactar con él e establecía esa relación de medo que acaba sendo amor. Logo, de momentos ridículos, é certo que a mí o de Cedric flípame, non? Eso de chegar e palmar, un momento idóneo, perfecto. Mas nese libro, que o Cáliz de Lume hai momentos moi raros, non? Estaba pensando no das sereas, no de abrir que hai momentos moi jodidos nese libro, pero vou quedar con que Rowling escollese chamar a única asiática do seu libro Cho. Que en plan, pava, no. E iso parece sempre bestial. E a francesa esta de Flor de la Coeur, como se chama. Non, pero, joder, eso o de Cho sempre me fixo como moitísima gracia, non? De podía ser Lawrence ou que sei, ou David, non sei, o sea, Alex, ou que sei, non, pois non, poñamos o nome asiático para que quede ben claro que a rapaza é asiática, non? Entón, en xeral toda a relación, en xeral todo o tema amoroso de Harry pareceme un desastre, en xeral. Sí. Pareceme ultra ridículo, todo. As relacións amorosas de Harry pareceme ridículas todas. Case como unha obriga que hai que cumplir, pero vaya. Pois nada, algo máis que comentar, Xentiña, Pablo, Darío, Guillermo, Alba. Ben, tudo ben. Deixámoslo por aquí. Pois imos cear e imos descansar. Vémonos no seguinte capítulo da... Como se chama isto? Do Valeiro Perfecto. Iba a decir o Grute Guizamaluque. Vou meter así como Grute Guizamaluque. Non, do Valeiro Perfecto. E vámonos próximamente, en 2 semanas, xa sabedes, como sempre, iso non cambia. E será de ciencia ficción, por cumplir a tradición.
Biquiños apertas, non soñedes moito con Harry Potter, es que agardamos non dar demasiado ahora con Harry Potter nunca máis, que sabemos que sí. Aburiño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio Made in Taiwan Vexo aparecer un disco vermello Vexo aparecer ti ves nel